encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas a un novo capítulo do Baleiro Perfecto. Este novo, iba a decir novo programa, este novo episodio da... Isto que tempada é xa? Algúnha voz que me guíe? Decimos sexta ou por aí, eu creo. Decimos sexta, non? Polo menos. Sí, polo menos. O sea, 15 anos que facemos este programa, algo que sempre nos enche. Co cal, bueno, pois a gusto, non? Superada xa a guerra de Francia, pois podemos seguir para bingo. Presentaros de sempre, que non son os de sempre porque seguimos tendo unha baixa como é a de Pablo Heavy, que agardamos que volva. Outro día o vin, se alguén quere preguntar, estiven con el, coincidín con el nas rúas de Pontevedra. Iba como moi apurado e intentei convencelo para gravar algo disto, pero ainda di que non é quen de poder facelo. Unha mágoa perder a Pablo de momento, pero estou convencido de que volverá, sobre todo cando empecemos a... Se vedes pola rúa, preguntarlle agobiade ou con que volva, metedelle presión. Así que vou presentar o resto da banda, que sí que son os de sempre, non hai ningún problema. Temos, como a sempre, primeiro, a primeira delas, ela é Alba Rozas, compañeira. Hola, que tal? Que tal, Carlos? Todo ben? Que tal estás en Lalín? Chove? Chove. En Lalín sempre chove. Que poético. Chove moito en Lalín? Isto é unha pregunta. Debe ser das zonas que máis chove en Galicia. Non creo, non? Pois non o sei, pero hoxe chove. Hoxe chove duro. É un sitio frío en xeral. No, frío sí, pero... Bueno, outro día falamos das precipitacións en xeral e escollemos zonas. O que falou xa a voz de Deus era Guillermo Rodicio, compañeiro. A voz de Deus. Pensaba entrar cantando unha cancionciña en pim, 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 ou algo así. Sí. Estaba. Podemos ser un día armonizar, inda que coa diferencia, coa latencia que temos, igual armonizar unha canción é casi un canon, non? Volvese algo... La mierda. Unha mierda, non? Grabada, sabes? Sí. Molaba. E logo, o Mr. Music Man, temos a Darío NJ, Darío Mellota. Music Man, que cabrón. Pois sí, aquí andamos. Bueno, aquí en Coruña non chove, pero hoxe fixo 25 graus. Bueno, choveu un pouco, non creo, Rodicio. Choveu, sí. Pero 25 graus e sol, a hora de comer, por lo menos facía. Día ideal para estrear, bueno, estrear non, pero semi-estrear Bici Coruña. Hostia. Mando un saúdo ao Concello da Coruña. Grazas, Concello de Coruña, grazas. Rapaza, non? Ali tendes unha rapaza alcaldesa, se a memora non me falla. Sí, eu creo que o único bo que fixo, así que, bueno, agradezo que por lo menos acertaran neste eido. Veña, xente, que se acercan as municipais. Estamos aí, Maio do ano que ven. Empezamos a facer contrapublicidade, ¿no? Como moi tolo, ¿no? De repente, ¿no? Dentro de 15 anos, sí. As eleccións de dentro de 15 anos, non? Que se presenta, que non? Ok, dime. A excusa máis loca, en plan, sí, fixemos un podcast de ciencia ficción e fantasía durante varios anos, pero en realidade todo era para facer contraprogramación política do Concello. Para chegar algún día a llevarse. Claro. Todo iso, é verdade, As mareas, todo isto é un plan estratégico. Dende que se foi Beiras do BNG non sabíamos que íamos chegar a este punto. Somos de Xeira, en realidade, non? Contraataquemos con podcast. Bueno, veña, vou por aquí a mítica cita que temos preparada e logo xa falamos do que imos falar.
Pois efectivamente, seguramente, como só escutastes música e algunha conversa e tal, pois non ten moito sentido, podría ser calquera cousa, pero efectivamente, imos falar de música dentro da fantasía, dentro da ciencia ficción, pero eu creo que imos falar un pouco da música como tal e tamén da música nas ficcións en xeral. Falaba con Rodicio antes de comezar de que o mellor este era o menos Valeiro perfecto dos que fixemos, centrado nun tema punto de fantasía, nun tema punto de ciencia ficción. Logo vimos o guión e pensamos, igual sí que isto é unha exageración, unha hipérbole, e vos seredes testemunhas do que finalmente é, que non o sei, aínda non teño esa constancia de ver máis alá do presente. Música tal. Primeira vez que debemos contar as nosas primeiras veces coa música, así que isto é un tema moi amplio. Douvos liberdade total para que me contedes algunha historia ou fagades un musical neste intre que temos de minuto e medio, 2 por persoa. Alba, compañeira, podes te dizer a palabra, como sempre, de primeiro. A ver, eu que sei, eu creo que das primeiras experiencias así con música, con música relacionada cos eidos da fantasía e a ciencia ficción, eu quedaríame cos primeiros videoxogos os que xoguei. Eu non sei se recordades a primeira Game Boy, esta que era gris, e que era como un ladrillo. Queres decir a primeira Game Boy? Sí, a primeira que veo ao mundo, basicamente. Pois eu acórdome que foi a primeira videoconsola que tiven, e que o primeiro xogo que tiven foi o Super Mario Land. Entón eu teño moi vinculada a esta canción de ti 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 tiriri tiri tiri. Segunda vez que sai a canción. Pois esa, eso. E despois, a ver, eu despois coa música pois teño 8 anos de conservatorio que prefiro esquecer. Así que prefiro quedarme co recordo do Super Mario. E despois a Master System tamén, o de que xa a mencionei tamén varias veces, o de Sonic. Eu dos primeiros que recordo son o Tetris, por Dios, o Tetris. E Tetris, o xogo máis vendido da historia, aínda hoxe. É unha marca rusa a canción do Tetris, sí. Sí. Tamén temos, por suposto, a primeira vez de bueno, acabaras, non? Perdón, que igual me adiantei eu aquí como un tolo. Por favor. Guillermo, tes ti a palabra para comentarnos o que consideres. Sí, a ver, eu penso que a primeira vez coa música de todos é a mesma, non? Que o rollo de cando estás no útero, como se dice berce materno, eso non ten sentido, verdade? Bueno, cando estás no útero da túa mai. É que eso é estás intentando mellor vientre materno, porque facer un castellanismo e forzar unha non sei. Claro, pero dice vientre materno. Bueno, sí, pero vale, no ventre materno tamén sona como moi raro, non? Non sei, sí. Bueno, cando estás en época de xestación, a medio facer, claro, rollo que claro, a primeira música é os latidos do corazón da túa mai que ti os percibes, non? E iso ten un punto. Hai a teoría esta loca de que nos mola moito cando estamos de festa e totalmente desinhibidos as cancións como con baixo moi forte nas discotecas porque hai un punto aí fetal no asunto, pero aí parece unha teoría de mierda. Estaba flipando, iba a preguntarche en plan, pero isto que foi moi interesante ou algo así. Pero sí que o lín por aí, sí que o vi un pouco comentado, parece como unha teoría de xente que se dedica a facer teorías solo, sabes? Sí, esa xente, non? Sí, está moi interesante a maioría traballando. Que eso non. E esa, bueno, esa é a primeira vez, pero como despois non vais a ir no programa, aínda que non ten que ver coa primeira vez, quería pensar na idea de que unha saga superfamosa de fantasía, quizáis a única saga superfamosa de fantasía, onde ninguén toca nunca ningún instrumento, nin se canta ninguna canción, ni nada, é Harry Potter, tío. O sea, está totalmente excluído do mundo de Harry Potter a música, por algunha razón. Me parece unha cosa rarísima, se o pensas. Son as pelis, non? Aparece así un momento un baile ali, que te ponen aí como musiquiña e tal, pero é verdad que nos... pero o baile. Sí, non se ve a tocar a ninguén en música, tío. É certo. Cosa moi rara. Terán algún tipo de trauma a Rowling con eso, non sei. Pois igual non é moi musiquero. Pero non podíamos volver a falar de Harry Potter. Xa, pero isto estaba traído. Isto estaba traído. Ai, morro. Non sei, é certo que isto, por adiantar un pouco que logo falaremos, non? Pero é verdad que na fantasía hai moitísimas sempre referencia, non? En algún libro, o Joder, os Señores dos Anéis, por exemplo, Merry Pippin cantan todo isto, o sea,
Claro, ou alguén para e canta unha canción, ou alguén para e toca un instrumento, ou algo, pero Igual en tamén Harry porque Potter... moita da fantasía nada, épica tío. que escoitamos asociámolo á época medieval, todo isto, os xoglares, todo isto pode ser A ver, igual un en Harry tropo. Potter co tema da maxia e tal, igual fan música, pero non se ve na película. Aportando aquí unha teoría moi interesante, por certo. Pero... Que? Bueno. Darío, Igual están tan avanzados que a maxia que non precisa música. Non sei. Joder, o futuro distópico, sabes? En plan, a Sí, tecnoloxía para, avanzou. para mí sería unha distopía, pero para Home, eles que- igual, non sei. Darío, contanos ti a primeira vez. Pois bueno, diría Star Wars, non? A típica sintonía de Star Wars que de pequeno meu avó tiña unha máquina de reproducción de Laserdisc que non DVD para que vos fagades a idea un pouco do ano. E claro, tiña as películas de Star Wars e de pequenos, pois, cando tiña, eu que sei, 5 ou 6 anos, flipábanos. E cando a viramos, claro, a música de Star Wars é característica, como todo mundo sabe, a sintonía de John Williams, non? Pois sí que... Non sei se diría a miña primeira vez, porque tamén están as de Disney e tal, pero un melón que non quero abrir. Pero sí, o sea, en canto a que me impactou e tal, foi a sintonía de Star Wars, non? Por primeira vez. É moi básico dicilo, pero No, a verdade é que Sí. é unha das cousas que chama atención. Joder. Pois eu, bueno, podes contarvos unha anécdota que inclúe dúas referencias, non? A primeira é que o primeiro concerto que vin eu en directo, así na vida, e foi de Heredeiros da Cruz. En serio? Palas de Rei. Sí, en Palas de Rei, era o ano 90. Pues, Por lo menos o que eu lembro, De Gallegues. De Gallegues, sí, totalmente. Estaba eu, supoño que antes vin a banda, algunha banda destas de tocando por aí e tal, ou charanga, ou que sei, pero non me acordo. Sei que ese día... Sí, pero concerto. Sei que estaba ali, tocaba Heredeiros da Cruz en Palas, ali arriba no Parco da Festa, no campo, e había unha cousa interesante, que xa era de madrugada, entón xa pasaban das 12, e nunca na vida eu pasara das 12, entón non entendía, porque miña irmá me decía, Carlos, hoxe xa é mañá. Eu, que di esta pava? O sea, brujería, non? En plan, witchcraft. Non entendía o que me quería decir esa referencia e tardei un tempo en entender que, claro, a partir das 12 da noite... Primeira viaxe no tempo tamén. A primeira viaxe no... Sí, ocurriu todo aí nese momento. E porque fun Heredeiros, diredes, porque estaba aí, porque sonaba no Sabarín Club. Claro, en plan, estaba eu de churras e eu podo dicir que non cheguei a de churras. O sea, vos lo digo eu, pero o principio do concerto sí estiven por ali. E así como curiosidade, esa foi a miña cousa. Logo creo que podría falarvos da primeira vez que toquei unha guitarra, que tamén foi bastante fantasía, bastante ciencia ficción polo tema que me produxo internamente, pero iso xa creo que outro cantar é outra anécdota. Me produciu. Pois unha maxia fantástica. Dito isto, eu creo que podemos xa poñer a melodía para definir a movida. O mellor, a xente non sabe o que é a música, imos intentar definir ou aportar algunhas historias sobre que é este elemento ou este concepto. Así que imos tirar, como sempre, da nosa definitora. Existe un cargo para unha persoa que é esa definidora, non? Que defina Alba, A definidora definitiva. Definidora definitiva, podemos facer algo aquí, un termo latino incluso, se queres, non? Derivacións, non sei. Coméntanos, tío, un pouco que é a música, ou que entendemos por música. A ver, eu recollín así diversas definicións que fun atopando en diversas fontes e fixen un mix. Música é un termo que procede do grego, musique, e significa literalmente arte das musas. E defínese como a creación e organización de sons e silencios, respectando os principios fundamentais da melodía, a armonía e o ritmo. De maneira máis restrictiva, a música é a arte de coordinar e transmitir efectos sonoros, armoniosos e estéticamente válidos que se xeran a través da voz ou de instrumentos musicais. A música é unha manifestación artística e cultural dos povos, de modo que adquire diversas formas, valores estéticos e funcións segundo o seu contexto. E considérase que é tan antiga como a fala e o concepto de música foi evoluindo desde a súa orixe na antiga Grecia, na que se reunía sen distinción a poesía, a música e a danza como arte unitaria. E a música, ademais, pode ser clasificada desde o punto de vista formal,
instrumental, funcional, de orixe ou estilo e contextual. E un criterio bastante amplo de clasificación é o que distingue entre música vocal, aquela para ser cantada, e música instrumental, a interpretada por instrumentos estritamente. Tamén se poden combinar as dúas. Está pensando, definéchela como a arte das musas, pero non había como a musa, o sea, como as musas non tiñan cada unha a súa arte en particular, non era como a musa da danza, a musa da poesía épica, da... Claro, Parece un pouco- pero eu creo que ten que ver, non estou segura, simplemente o termo grego sí que o relacionan coa arte das musas, o de musiqué. Eu creo que ten que ver, pois precisamente coa concepción que se tiña na antiga Grecia que unía poesía, música e danza. Entón era como o que facían as musas. Música era o que facían as musas. Entendín un pouco así. Claro, como se fose, sí, como se fose o Sí. termo paraugas de todos os outros, non? Un pouco. Exactamente. Eu entendino así. Sí, está guai iso, non o pensara. Entón, sobre outro que comentabas esta clasificación, bueno, xente, para que saibades a estrutura da definición de hoxe vai ser Alba propoñendo cousas e eu dicindo que está todo mal, non? Eu non teño problema. Básica réplica, non? De, no. Sí, vamos, xa, o que ven sendo o valeiro perfecto, vale, pero sí. O tema da clasificación de voz, se o penses un pouco falsario no técnico, porque a voz non deixa de ser un instrumento máis. Se o empregas como instrumento, como emisión de son, non hai nada que o diferencie estrictamente de calquera outro instrumento, non? Son unhas cordas que tes na gorxa e vibran. E é certo que históricamente a clasificación ten a súa importancia, pero eu creo que, en parte, por cuestións técnicas, que só se resolven como no século XX, rollo, en plan, se ti intentas cantar por riba de 3 ou 4 instrumentos e non tes un micrófono, non se che vai escoitar, punto. O sea, ou se che vai escoitar super baixiño ou desenvolviches unha técnica de ópera super avanzada. Pero tamén penso que se separou moito o rollo de cantar do resto da música, no fondo por unha cuestión de xéneros, porque ao final sempre que alguén canta algo que ten significado, en certa medida está conectado coa poesía, cunha forma de oración, e non tanto coa música que ten un significado abstracto que é a instrumental, non? Seguindo esta clasificación que xa digo que non me convence moito. A ver, non sei, iso depende, sabes? Porque moitas veces hai música cantada que non necesariamente é falada. Claro, pero entón que diferencia hai de que sexa un saxofón? Se estou facendo coa boca, sabes? No, pero a ver, ca boca non faz tiritit, ca boca das notas, das unha varias, pero non é o mesmo son que produce un saxo. Aí Sí, pero non hai nada que o diferencie exactamente de calquer outro instrumento. Sí, a ver, é que os instrumentos diferencianse entre sí. O que pasa é que aí entramos en cuestións técnicas e moi específicas. Por exemplo, a diferencia entre... Claro, pero é como se falaras de música de saxofón e non facemos a clasificación de música. No, pero hai vento madeira, hai vento metal, hai corda, quero dicir, hai certas... E a voz é corda, como se queres dicir así. Non, a ver, a voz é voz, claro. É vento e corda. É un vento que corre por un sitio e fai vibrar unhas cordas. Sí, pero non vai por iso, vai polo tipo de son que se xera. O sea, unha frauta traveseira é de metal e o instrumento é vento madeira. Porque é o tipo de son pero que se Rodicio xera. di que simplemente entón pois a voz humana sería carne frotada, carne corda, sabes? Corda carne ou que sei, Sí, sabes? pero en función do Quero tipo dicir- de son que se xera, pero é posible diferenciar ese son do resto de sons producidos por instrumentos. A ver, é o único que aquí podría aportar. Eu entendo a posición de Rodicio perfectamente. O sea, dende logo coa voz faise música ou podese facer música. Sí, Pero quero dicir que instrumento, aparte do certo que eu instrumento. vexo instrumento de que o instrumento ten que ser algo creado. Quero dicir, ten que ser un elemento físico externo a nós. Quero dicir, é o único que me parece como... O sea, ten que ser un elemento concreto. Eu estou de acordo. Se bato Pero- palmas non é un instrumento. Claro, é que... Non, quero dicir, non, estás batendo palmas ou estás cantando, quero dicir, pero non estás tocando, perdón. Non, é que non estás tocando. Quero dicir, entendo o concepto, quero dicir, o sea, tampouco vamos learnos aquí moito nin nada, pero recoñezo que eu se diferencio un pouco entre instrumentos e voz no sentido estrito, que logo podes facer o mesmo moi parecido. Mira os beatboxers, ao final imitan un saxofón, quen sabe se podes diferenciarlo ou non, ou a trompeta. Xa. No fondo sería o mesmo para a hora de compoñer, quero dicir, no resultado final. Podría serlo, vaya.
Bueno, Alba, continúa ti, veña, siga abrindo aí Despois hai outra melóns. clasificación diferente que seguro, a ver, eu esta collina, porque me parecía que daba xogo para falar. Eu persoalmente tampouco a suscribo, Sí, claro, agora No, esta parece moi interesante porque nunca a escoitara. performance, Suscribo performance, Alba, performance. A anterior entre voz e instrumento sí que a suscribo, pero esta é a primeira vez que escoitaba falar dela, que é a diferencia entre música académica e música popular. Eu non son partidaria deste tipo de distincións, que a fantasía tamén se fai, de alta fantasía, baixa fantasía, eu non son partidaria diso, en xeral. Fantasía escura e cousas así, sí, pero de alto e baixo non... E académico e popular tamén é outra das cuestións controvertidas. A ver, o que vin é que nas dúas entra tanto música cantada como instrumental. E a música académica sería creada a través de partituras, seguindo un conxunto de regras de composición e estilo establecidos e delimitados histórica e académicamente, non? E así, segundo a formación de instrumentos, podemos ter música coral, canto monódico ou polifonía, música de cámara, de 2 instrumentos en diante, música de orquesta, música electrónica... E agora deixemos que Rodicio nos dea a súa opinión. É que non sei moi ben. Quer dizer, o problema que teño con este tipo de clasificacións é que me parecen só formas que ten a peña de intentar distinguirse a sí mesma. E ao final, como, sabes, é como o rollo de necesitas ter un C1 para demostrar que sabes inglés, sabes? É o rollo en plan intentar explicar, intentar facer clasificacións en función de se tes un papeliño ou non, porque ao final non me di absolutamente nada máis sobre a música, esa clasificación. Quer dizer, un tipo que fai música de cámara, pero só porque a través dunha aplicación que aprendeu a manexar, non é música popular ou é música académica. A ver, para facer música de cámara necesitas outra formación que ao mellor para facer música popular non. Non ten por qué. Necesitas un trío de cordas e saber escribir nunha partitura. Pero saber escribir nunha partitura é como decir que sabes escribir. Sí, pero necesitas saber escribir nunha partitura que non todos os músicos saben solfear nin saben solfeo, e necesitas saber escribir para 3 instrumentos distintos. É que non é nada fácil. É fácil. En realidad, como linguaxe musical. Como linguaxe musical saben os nenos de 6 anos, basicamente. Pórtense ben. De linguaxe musical necesitas ter mogollón de formación. Eu, por exemplo, teño 8 anos de conservatorio e non sei armonía, sabes? Quero dicir... Que? Podes facer música de cámara sen saber armonía? Un mentiño. O mellor non sabes armonía. A ver, ou non como tal sabes armonía, pero estás aplicando armonía, quero decir. Claro. Sabes o que? Eu creo que Rodicio vai por aí, non? En plan, claro, os grupos pop que escriben cancións para guitarra, batería e baixo saben armonía de conservatorio. Moitos non. Pero vamos a ver, alguén fai a letra, outras persoas fan a melodía, pero eso na música de cámara non funciona así, non funcionan igual 3 cordas que un grupo pop, porque ademais os grupos pop móvense moitas veces con esquemas de ritmos que xa veñen feitos. Vale, é que Bueno, ese fago eso mesmo para a música de cámara? Pero eso é o que che estou intentando decir, que eso non se ha trasladado para a música de cámara. Sí, se trasladado perfectamente, unha serie de coñecementos e aplicas. Un tipo que só sabe escribir música para sintetizador electrónico, que se pasou 15 anos estudando para eso, fai música académica ou non académica? É que non entendo que significa académica. É literalmente que se me deron un título nun sitio, pero se ti tes os coñecementos sen que che deran o título nese sitio, faz música académica ou non? Non sei como explicarcho con exemplo concreto. Eu tamén teño 8 anos de conservatorio. Literalmente teño 8 anos a máis de conservatorio tamén. Que dicir, entendo perfectamente o que me explicas. Ese rapaz que se chama Quevedo, que está arrasando ahora coa canción esta de Quédate, que sabe facer música de cámara, non sabe o que xa... Que sabes? Ese sabe? Que dicir, ti sabes se Quevedo sabe ou non facer eso? Outra cousa que o faga, pero ti sabes se o sabe facer ou non? Eu non o sei. El non ten formación musical. Ti sabes se ten ou non? Pero a ver, esa cuestión, exactamente. Espera, deixa falar. Sí. Non. Bueno, me cabreo. Eu creo, personalmente, quero decir, eu tampouco entendo moi ben a diferencia a día de hoxe, sobre todo a día de hoxe, entre o tema académico e o non académico. Quero decir, porque eu coñecín xente que non entraría nesa definición da académica e sabe, pero o sabe o que non está escrito sobre música e sobre facer música. Literal. Sabes? O sea, unha burrada. Moitísimo mellor seguro que algunha xente que sí que foi ao conservatorio e tal. E ademais a cantidad de recursos que hai hoxe en día na rede, o de YouTube é unha burrada para aprender música e tal. Entón, a min falar de música académica ou non sei. O sea, pareceme tamén extraño, canto menos, non? Porque
Ademais, Eu logo, confesa- da demostración empírica que temos 1000 probas de xente que non era música académica e fixo grandes obras de música. Quero dicir, pero por poñerme exquisito, quero dicir, falamos de Pink Floyd, por exemplo, ou este tipo de grupos que xa son musicalmente complexos e podría establecer perfectamente liñas entre unha obra de Beethoven ou de Mozart coa complexidade dun disco de Pink Floyd, non? Entón, non sei, sabes, soame un pouco raro. Eu non sei se a palabra elitista, que sí, pero soame un pouco raro diferenciar estas dúas cousas a día de hoxe, música popular ou música académica. Creo eu, vaya. Ademais, non aplicamos a outras artes. Quero dicir, que sentido ten falar de escultura académica e escultura popular? É unha cuestión de saber manexar ou non manexar as técnicas, pero Quizás porque a música, ese manexo da técnica o que quizás fala porque da a música, é non unha que das ti o cousas saibas que ou non. máis está na sociedade presente a día de na sociedade contemporánea. A música é, sen dúbida, a arte que máis xente practica no día a día, o sea, ou que máis doadamente pode practicar. É dicir, porque non todo o mundo pinta, nin todo o mundo fai escultura, nin todo pero a cantidade de xente que fai música é xente, non todo o mundo pinta, pois dependendo. non, Coa pintura igual pero penso a nivel se pode real, facer. quero decir, sí, todo o mundo pode pintar, por suposto, pero quero decir, a realidade é que a música sí que me parece super extendida. Hai muitísima xente que toca guitarra, que está en bandas, quero decir, banda de municipal ou sea, hai muitísima xente no conservatorio, muitísima xente por aí, vexo que para min sempre me pareceu que a música é das artes máis extendidas a nivel práctica do mundo. Se me tiro, a unha piscina, sen dúbida, sen medo. Sí, pero, bueno, non sei, a escrita, quizáis, pero bueno, probablemente menos. Eu creo que menos, no, a mí parece menos, o sea, que porque así como me atopei moita xente que el toca, tamén uso un músico, é certo, pero tamén escribo e atopei moi pouca xente que escriba. Sí. Sí, pero a ver, de todas formas, joder, a ver, que é un debate que, non sei, o tema de que para compoñer, pois que precisas certos coñecementos tal que di algunha xente, pois bueno, sí, igual para compoñer certas cousas, sí, pero logo, por exemplo, hai obras maestras da música que igual foron feitas por xente que igual non tiña nin puta idea de compoñer, sabes? Ou que non tiña nin idea de unha formación. O mellor non tiña moi teoría forte, musical, sabes? compoñer seguro que sabía, senón non comporía algo. Bueno, sí, compoñer, sí, pero refírome refírome compoñer en plan en sentido de saber sí. que notas estaba facendo, sabes? En plan, joder, eu agora mesmo de que sexa músico amateur tamén, pois joder, sí que é certo que moi amateur. Darío, aproveita, fai publicidade do teu grupo. Recalco de moi amateur. Pero joder, sí, o sea, sí que é certo que joder, para compoñer música é máis, como diste, Charlie, agora mesmo cos medios que hai, é que podes sacar moitísimos acordes e moitísimas ideas que podes plasmar nunha canción sen ter nin puta idea de que notas estás facendo, sabes? Non, e a cantidade de, o sea, digo, de teoría musical que hai na rede agora é flipante, o sea, pero increíble. En fin, tiramos para diante, senón non avanzamos nisto. Evidentemente aquí nos propoñemos as preguntas, pero non as respostas. Isto sempre ten que ser así. Alba, continúate por aí facendo máis teorías, máis ideas. A ver, segundo a función, poderíamos ter, por exemplo, música sacra, que sería a relixiosa, a da liturxia ou dramática, a da ópera, a do musical, música de entretemento, concertos, sonatas. Música incidental, que isto non nos coitará nunca, que é a que nos interesa, bueno, supoño que da que máis falaremos, porque é a música que se compón para acompañar diferentes atmosferas nunha obra de teatro, en videoxogos, en producións audiovisuais. Eu realmente é ca que máis estou en contacto últimamente. E hai moitas outras clasificacións que dependen da perspectiva. Por exemplo, pues, cronolóxicamente hai música medieval, renacentista, contemporánea, etc. E despois, unha que anotei foi a folclórica, que me aparecía aparte. Aparecíame académica, popular e folclórica, e a popular que respondía á expresión dos individuos de maneira independente á regulación académica, é dicir, as funcións, referencias e valores estéticos dominantes nun contexto sociocultural, e que podía ser o rock and roll, o jazz, a cumbia, a salsa. É de fácil recepción e asimilación, polo que non necesariamente está asociada a unha nación ou pobo específico, e isto permite que a súa ampla comercialización e expansión a través dos medios masivos. E á marxe estaría a música folclórica ou tradicional, que si está estreitamente vinculada á música popular.
pero representa as tradicións e costumes dun pobo específico, transmitidas de xeración en xeración como parte dos seus valores e da súa identidade. Claro, eu imagínome que este tipo de ideas eran as que estaban na base, pois, cando se lle dixo a Rosalía, non, que isto da apropiación cultural e tal, supoño que iría por aí. É iso. De novo unha clasificación que me parece super problemática. Porque estaba pensando mentras son en real. Bueno, sí, eu creo que eu aí comparto con Alba que todas as clasificacións teñen os seus problemas, sempre. Non problemáticas no sentido dos límites, senón de para que me sirve isto. Sabes, que sacamos en claro con isto? Porque como se estaba pensando mentras facía a clasificación, en plan, na comida, sabes, en plan, porque supostamente folclórico é dun pobo, popular é cando podes exportalo exportalo e tal. Claro, entón, e a pizza é comida popular, pero é comida folclórica de Italia. Non entendo. Quer dizer, parece un termo máis de capitalismo, o sea, de como se relaciona determinado xénero musical coa lógica capitalista, que normalmente é cronolóxico, porque todos os xéneros musicais son susceptibles de ser exportados e vendidos a saco, que non nada sobre a propia música. Máis limitado no tempo, creo, porque a música popular de antes non era a música popular de hoxe, etcétera, non? En plan... Quero dicir, poñamos o exemplo do rock and roll, non? Foi unha música entendo folclórica nun momento dado, pasou a ser popular e de repente a día de hoxe, sí, é popular, quero dicir, pero probablemente non sexa o término música pop, que é moi problemático en xeral nestas situacións, pero está claro que non é a música mainstream, non? Por antonomasia agora mesmo, senón que é outro xénero. Eu si podo defender a teoría de xéneros, quero dicir, hai máis ou menos jazz, blues, rock, americana, que son, e non dixen ser etiquetas tamén a veces difíciles, pero non dixen ser unha etiqueta, como digo eu, para ir a unha sección de discos e buscar algo novo, pero no sentido estricto tamén teñen limitacións evidentes como todas as etiquetas, non? Sí, o tema desas etiquetas é que resultan hasta certo punto útiles ou pretenden ter certa utilidade porque me falan da estructura da música, pero a diferencia entre popular, académico e folclórico, que me di sobre a música? Nada. Podeme falar de igual, cal é a formación reglada que teñen os autores e de ata que punto foi absorbida polo capitalismo, porque estamos lo vendo hoxe en día, quer dicir, a música é menos folclórica, a música galega hoxe se de repente hai un grupo de Corea que llegou mola un montón que fan as tanxugueiras e fai un grupo super parecido. Está facendo a mesma música, quero dicir, depende de como foi absorbido por la lógica mercantil, pero non fala nada sobre a música, non sei se me explico. Alba, sigue para adiante, a ver que máis. Interesante. Rodicio. Sí, non, é que total, o sea, neste caso sí que tampouco, creo que neste caso máis ou menos estamos todos un pouco de acordo, que a mellor este que menos vemos de está aí a definición, que a queira que pille, pero sigue un pouco, se nos queda un pouco endeble, non? Pa agora. Pois eu remataría coa definición de instrumento musical, non? Para tocar tamén un pouco. Que serían, en principio, non? Aqueles obxectos compostos pola combinación dun ou máis sistemas resoantes ou vibrantes construídos coa fin de producir sons nun ou máis tons, a raíz da intervención dun músico. E esta designación resérvase para obxectos que teñen este propósito específico, non? Aínda que calquera cousa produza son harmónico e poida servir de instrumento musical. Por exemplo, unhas cunchas, eu imagino. Non consideraría esas cunchas como un instrumento musical? Sí, pero quero decir que as cunchas non están feitas, non foron entendo, sí. Concibidas. Quero decir, esta designación é iso. O sea, non hai un rollo de enxeñería para facer cunchas. Exactamente, como cóllense, pero hai moito que se aproveita, hai moitas cousas que se aproveitan e que agora usamos como instrumentos musicais que nun principio non foron concibidas, o sea, a cuncha é un molusco, non? É unha parte dun molusco. Non foi feita nin pensada pero hai moitas cousas que se aproveitan. Os cencerros das vacas utilizanse como instrumento musical. Non sei seguro, pero nun principio eu creo que non era a funcionalidade, creo que era do animal, non? De alertar da presenza do animal. E cousas así. Sí, que aí está. É que eu creo que o problema aquí é que os primeiros instrumentos musicais evidentemente nacen do día a día, non son creados. Aparecen co día, sexa unhas cunchas, sexa dúas pedras, sexa calquera cousa. Sobre todo percusión, non? Que eso sí está estudado e tal, de que foi o primeiro tipo de música que practicamos.
Entón non sei, eu aquí Darío, non, creo, se queres aportalo ti, pero xa o leo por aquí, non aportabas de que mellor había algún problema cos instrumentos virtuais, sintes, teclados e tal. Pero é certo que ao final eses instrumentos virtuais, non, como que temos un teclado no móvil, Sí, ou imitan os outros, non, o mecanismo, realmente non é que creen sons novos, que poden crear sons novos, pero están baseados no outro, simplemente a virtualización. Aquí dos instrumentos creo que máis ou menos está claro, non? Son aqueles elementos que sirven para facer música, non? Ou amago de música, depende como se toquen. Se tocas moi malo a guitarra é un instrumento musical. É unha performance, pasa a ser teatro, xa non é xa non é música. Non. Ti, Rodicio, perdón. Sí, vale, dicía Charlie ao principio que iba a ser o baleiro menos baleiro, para intentar que a parte de definición teña unha parte así un pouco de baleiro. Quería pensar un pouco no rollo da música dende unha perspectiva epistemolóxica para guiala tamén un pouco cara ao rollo da ciencia ficción. Explícome, non sei se coñecedes a un filósofo que se chama Theodor Adorno, bueno, é un filósofo bastante famoso alemán, que ten como moitas teorías acerca da teoría musical e como se pode conectar con a teoría crítica estética e coa socioloxía. E, bueno, eu intentei ler algunhas cousas, lín algunhas cousas, pero non vou finxir que as entendín porque é mima das cousas máis densas e extrañas que lín na vida. Pero ainda sen entender, como que pon sobre a mesa algunhas cuestións que son interesantes e que só coas preguntas que se fai podes tirar algunhas ideas guais. E unha que me interesaba moito era esa idea da música como mecanismo de coñecemento, non, sobre como a través de como vibran de determinadas cousas no aire ti eres capaz de extraer coñecementos, o sea, coñecementos novos ou aprender cousas novas ou percibir a mensaxe que pretendeu transmitir outra persoa. E unha mensaxe que é abstracta pero que ti podes comprender de verdade. E hai algunhas teorías biolóxicas que explican un pouco por que nos gusta a música de un rollo evolutivo, sabes, como de que estamos adestrados para intentar atopar na natureza patróns xeométricos máis ou menos constantes e máis ou menos armónicos, non? Como que teñan certa lógica matemática e que a música nos resulta placentera porque son vibracións armónicas en certos parámetros, non? Que o ouvido recoñece, por eso lle resulta. Pero, claro, se intentas aplicar isto ás diferentes teorías musicais e aos diferentes estilos de música que hai no mundo, como que enfraquece un pouco, non? Porque como cando de repente unha persoa que escoita o heavy metal non lle mola nada, non? É igual de armónico, sabes? É exactamente igual de armónico e hai as mesmas estruturas matemáticas detrás. Pero conectaba esta idea da música como rollo epistemolóxico porque parece unha premisa interesante de ciencia ficción. E non sei se vos ocurre un pouco algunha obra, sabes, o rollo de comunicarse cos alienígenas a través da música, ou porque é como unha especie de linguaxe neutra que podería ser abstracta, percibida por que iso persona. pasou, non? Pasa nunha película en concreto, en Encontros na terceira fase, comunicámonos con Sí, música. é dicir, en serio? E con luces, non, ademais. Sí, era un tema luces, pero era musical, o de ta na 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 na, era pentatónico, creo, ademais. Efectivamente. Ao final, no, a mellor non a viches, joder, tes que ver. Non a vin. É mítica película de Spielberg, non? Encontros en Sí, é a mítica escena cando vais o platillo. Sí, bueno, é o final da película, tampouco hemos entrar en moito, pero sí, a música era Perdón por spoiler. As luces eran a maneira de comunicación. Pero non é extraño, non? Porque quero dicir, o que diste das ondas, das vibracións, todo isto, é que podemos aplicar, quero dicir, a música sí transmite mensaxes complexas solo coa música, ou polo menos na nosa cultura. O que dis, quero dicir, un acorde maior ten un matiz alegre e un acorde menor ten un matiz triste. Isto é difícil explicarlo así aquí ao show, pero ten ese matiz en certo sentido, quero decir, o sea, creo que aquí todos sabemos algo de música e nos entendemos. Pero é certo que a música transmite sensacións moi claras, non? Como, dende logo, alegría, tristeza, pero melancolía, diversión, ira. Creo que podes chegar a sentilo moi facilmente a hora de escoitar unha melodía, sen letras, sen ningún tipo de contexto, de autor, de nada, simplemente escoitando unha canción a través da música como tal, non? Sobre todo na música clásica, o mellor é máis evidente que mellor escuchar un ritmo punk que non poden ser algo lioso, non? Pero noutras eu creo que está máis claro
Sí, se aplica isto. é igual que unha mensaxe falada, canto máis complexa, máis información é capaz de transmitir, Exacto. coa música igual, canto máis complexidade ten, tanto polo longo que sexa, polas cousas que intente facer tamén. Parecíame, pois mira, non sabía o de Spielberg, pero é que me parece unha idea guai porque pensaba neste, claro, como na Voyager, en estas especie de plaquiñas que lanzamos cara ao universo, que moitas veces empregan rollos matemáticos, porque entendemos como que as matemáticas son unha especie de linguaxe que existe na natureza e é neutra, e calquera ser do universo podería comprendelas. Pero claro, as matemáticas tamén sempre están como un pouco núas de emoción, non? De un sentido social ou de un sentido como de seres vivos facendo cousas. E a música quizás está nun punto intermedio entre as dúas, non? E iso é o que ten de interesante. Sí, é que a relación música-matemática non é que é evidente, que é real, é absoluta, é así, non? Son hercios... Hai un xénero musical que se chama math rock. Math rock, non? Que bueno. Guapísima, pero quero dicir, flipa, que tes X hercios ou esta nota, tes outro, sabes? A afinación non deixe de ser a tensión dunha nota, bueno, estaba pensando na guitarra, non? Na tensión das cordas, pero non sei de ser iso. Quero dicir, a maior afinación en matemática, os intervalos funcionan en base a matemática, e mesmo cando cambias esos intervalos matemáticamente, creas incluso novas músicas. Quero dicir, nós solemos pensar en tonos e semitonos, pero, por exemplo, a música india, creo que era, por exemplo, ten microtonos, non? Que é moi característica das súas melodías e tal. E aí volvemos á idea de ideas complexas, non? Había un mítico meme que era música nos videoxogos, non? Chegabas a un deserto e automáticamente música árabe random desta, non? Música no, que sei, que máis así, no campo, na campiña, non? Pois así música celta, non? Así unha cousa. O nivel da xungla e os bongos. Os bongos, non? Así, vamos aquí a darlle de caña, non? Non sei, pero está aí, non? Ese concepto que se entende perfectamente. Entón, bueno, sí que... Bueno, decídesme o da peli de Spielberg, pero non sei se recordades na peli de Prometheus bueno, non sei, que é unha continuación de Alien, non sei, na peli de Prometheus, vai. Prometheus, desastres, diría iso. Sí. Pero vai, había un detalliño que me molou un montón, que era que os aliens estes que crearan, o sea, os alienígenas que crearan o alien, os tipos estes, non me acordo como se chaman, os ingenieros. Sí, enxeñeiros. Manexaban as súas naves tocando unha flautiña, que me parecía unha cousa super guai, tío. Sacaba a flautiña, tocaba algo e de repente a nave prendía e funcionaba, sabes? Hai un episodio que eu creo que é o mellor de Star Trek a nova xeración. Creo que está considerado, creo que ata gañou o premio Hugo, de feito, xuraría, que gañou un premio polo episodio, que é como que Picard como que atopa unha flauta dunha civilización extraterrestre e comeza a tocar a flauta e como que comeza a lembrar a vida dun tipo desa civilización, sabes? Sí, sí. Que guapo. Que bueno, non? Eu creo que o capítulo está considerado como o mellor da historia de Star Trek, un dos mellores. Creo que gañou premios e todo, o sea, está bastante guapo. A premisa está guapísima. Sí, a ver, o capítulo está... Lembrame un pouco, en outro sentido, non? Ao de aprender como un novo idioma ou ver o futuro, todo isto de a chegada na rival, non? De cando aprendes unha lingua desbloquearías algo, non? Pois ten aí un punto, non? Sí, creo que se chama a luz interior, creo que se chama. Gañou o premio Hugo, sí. Sí, teño que velo. O da frauta, iso sí, o da frauta está guai porque me parece que abre un mundo de cousas de significados super chulos para a música, non? Nesa sociedade e tal. Pareceme unha mierda que o puto robot David saiba tocar esa flauta para manexar na nave de 3 minutos. O sea, eu sinto esa peli Prometheus é unha... En xeral Prometheus... Sí, como con todo fai un pouco creepy, tío, porque tamén intenta reflexionar sobre o rollo da humanidade dos robots polo tema da música, en plan, cando está o robot David tocando o piano ese decora, esta sinfonía foi composta por un robot ou por un home de verdade? É que eu de verdade, se a xente o pide, algún día facemos un monográfico de Prometheus ou desas películas de Prometheus e tal, cal era a seguinte? Eu aí teño roda, Non, por iso digo, porque eu creo que pagaría pena porque unha película onde intentan meter a hostia de cousas. Sí. Habría moitísimo do que falar, sabes, destas cousas, non? E tal. Bueno, non sei se queda algo de definición por aquí, que teño, aquí está o guión.
Nada, Podemos vai, seguir vai. nada, no? Eu creo que xa podemos afondar no Pozo, pozo. pozo, pozo. Pozo. Así que nada, melodiña pequeniña aí para afondar. Así que nada, entramos na froitería para abrir melóns e roubalos. Alba, podes teste a palabra directamente para comentarnos algo xa máis con máis idea. Pois eu quería comentar que na estética musical dos últimos séculos prevaleceron dúas concepcións diferentes da natureza da música, que serían a imitativa e a expresiva, históricamente asociadas á ilustración e ao romanticismo. A ver que vos parece. Segundo a primeira, a música deixou de se entender como un ornamento da poesía e pasou a ser considerada un modo autónomo de reflectir a natureza diferente da imitación verbal, aínda que non menos verdadeira. Isto quere dicir que era incluso máis directa e natural que a palabra. E co xiro romántico, o acento foise desprazando desde a imitación da natureza cara ao xenio creador e a espontaneidade dos artistas, e acabou impoñéndose unha nova concepción da obra musical como expresión dos sentimentos, non? Moi romántico e todo. E estas dúas posicións pódense recoñecer máis ou menos relaboradas nalgúnas teorías do significado da música xurdidas na segunda metade do século XX, así que máis ou menos chegan ata a día de hoxe. Entón non sei que pensades. Sí, o sea, penso que este tema en particular é como un dos highlights de case todos os baleiros perfectos, onde falamos deste paso en plan, no século XIX inventouse case todo, no? Seguimos cos putos traumas que nos creou o paso do século XIX. E o que ten de interesante a música é que fixo o mesmo, pero un pouco antes, como que foi a primeira onde se viviu este xiro. Bueno, quizáis a poesía, bueno, pero a música foi onde se tanteou e onde se explorou por primeira vez o primeiro que explorou isto, que despois acabaría permeando en xeral toda a concepción da arte. E é interesante porque, cando os escritores no século XIX intentan pensarse a sí mesmos como autores cunha traxectoria que poden facer como unha obra que teña sentido en sí mesma, Beethoven xa era unha estrela do rock morta había décadas, por decirlo así, sabes? En plan, era algo que en realidad estaban copiando ese mecanismo que viña da música. E isto para a ciencia ficción e a fantasía ten a súa consecuencia, que é que en realidade moitos dos xéneros hai moitos tropos ou maneiras de entendelo ou emocións ou atmosferas que foron construídas polos músicos que deron ese paso primeiro, que se achegaron a eses xéneros primeiro, dende esa perspectiva máis autoral, máis de xenio creador. E, parecíame interesante, sobre todo na perspectiva da fantasía épica, porque moitas veces falamos de cales son os referentes literarios, textuais dos autores épicos, non? Falamos en plan, pois unha referencia moi clara de Tolkien foi o Cantar os Nibelungos, ou en xeral Beowulf, toda esa poesía medieval. Pero claro, a maneira en que Tolkien pensaba ou imaginaba as atmosferas dos Nibelungos e de Beowulf, falo dos Nibelungos en particular, porque, claro, seguramente estaba moi tamizada pola maneira en que se imaginou Wagner primeiro para musicalas. E de alguma maneira a épica moderna, a sensación da épica moderna está construída polos músicos do XIX tamén. Non sei como vedes eso. Pois moi interesante. Interesante, dende logo. Eu O sea, estou de acordo. comparto o que dis, Eu estou de acordo Pouco porque sí que creo que eran coñecedores ademais desas obras musicais, porque Wagner foi a gran influencia tamén da época. Pero non se menciona tanto, verdade? O sea, teño a sensación de que sempre que se fala de Tolkien falase das épicas medievais, pero non se fala de Wagner, por exemplo. Non, porque non se fala das referencias musicais, porque se enfoca de cara, eu creo que aí que se enfoca de cara a lingüista, de cara a lingüística e literatura, porque ele era lingüista. Entón, pois, xógase máis nese eido, non? Igual as súas referencias musicais tampouco as deixou tan explícitas como as outras. Xa, é que no fondo hai un pouco aí como de consciencia, o termo jungiano, pero de como de consciencia colectiva, sabes? O rollo de a outra foi tan influencial que ninguén a pensa como tal, sabes? Simplemente todo o mundo a coñece e partimos de aquí como base, non? Non, moitas veces as referencias tampouco se fan de carácter interdisciplinar, fanse intertextualidades entre a música, collense referencias de música e sobre a música tamén influen outras cousas, pero non se miran as influencias entre disciplinas. Ás veces
non sei, tendemos á especialización. Sí, certo, Entón, certo. eu creo que ten que ver con iso. Bueno, e non quero... Sí. Didi, Charlie, di. No, eu quería tamén facer unha reflexión sobre o Estrella Rock, chegou moito antes, non? Que falábamos de algúns outros artistas xeniais, pero hai os escritores sí que tiña, é que non sei se a veces tamén como se estudamos, non, se como contextualizamos, igual nos lle damos máis importancia que realmente na cultura popular dese momento tiñan, non? Quero dicir, non sei se Garcilaso de la Vega tiña a nivel popular algún tipo de... O na corte entendemos que Un sí, grande por Garcilaso. supuesto, tal, pero Garcilaso ou Shakespeare ou tal, porque sí que no teatro, sí, quero dicir, o pueblo sí iba ao teatro e adoraba destes dramaturgos, pero non sei se por iso é moi aventurado decir que o primeiro estrela do rock, non? O primeiro estrela o artista xenial partimos da música, ou ao mellor entendín mal, eu, non sei se... No, pareceme, se de feito cando escribía eu estaba pensando en Shakespeare, no caso de Shakespeare, pero claro, É a xente distinto, iba... teatro é distinto, Sí, claro. é un pouco distinto, pero a xente iba a ver as obras de Garcilaso de la Vega ou iba ao teatro porque lle molaba moito o teatro. Sabes o que che quero dicir? Entendo. Claro, é que non sei se iba só... A ver, a xente polo menos no século... A ver, Garcilaso non teño claro que escribira teatro, No, Garcilaso era guerreiro e sonetista. Era o das églogas, non? Sí. Entón, Sí, no, estoy pensando en Lope de Vega. Lope de Vega, querías decir ti, sí. No século XVII a Sí. xente iba ao teatro porque era a festa de ir ao teatro e ademais era un momento no que se xuntaban por primeira vez todas as clases porque no teatro da antigua Grecia e Roma os escravos non ían ao teatro, non eran considerados, en fin. Entón aí sí que no 17, no Corral de Comedia, sí que se xuntan todas as clases sociais por primeira vez, desde o rei, que tiña o seu apartado sí, nos teatros particular, isabelinos e tal, non? ata, exactamente. Entón, claro, será a festa de ir ao teatro. Ademais, cada sitio tiña, pois había un sitio para as mulleres, outro para as clases así máis elevadas e tal. Entón, pois, digamos que cada sitio e cada parte da poboación que asistía ao teatro tiña a súa función. Como anécdota, podo vos contar que as mulleres podían levar unha bacenilla e tirarlles os mexos aos que estaban diante. É rico. Así que, a ver, o teatro íase non só non, pero falábamos desa figura. Eu sei que en Francia, Molière e tal, sí que se iba a ver o sea, era importante, quero dicir, o sea, entre o pobo coñecían o seu nome e iban a ver as súas obras. Fora de que... O de Lope de Vega tamén, porque a máis... Claro, eso vou, non? Entón, o mellor sí que estes pudieron ser os primeiros rock and roll stars, mesmo antes que os de... que os músicos, non o sei, o mellor habría que un día falar deste concepto, a ver onde chegamos. A ver onde chegamos, pero... De todas maneiras, digo porque estou non pensando así, estou soltando que se me ocurre, non está moi baseado en nada. Claro, bueno, non me quero pasar a parte dos compositores clásicos sen mencionar Classicaloids, que é un anime xaponés onde os personaxes son como unha especie de, non sei, avatares clónicos ou algo así de os compositores clásicos que chegan como a unha aldea de Xapón onde están intentando mover un pouco a escena musical, como que construen un auditorio para ver se aí a escena musical do pueblo mellora un pouco e de repente aparecen como clones raros de Beethoven, de Mozart, de Liszt, de Schubert. E é todo pues, un anime en plan fantasía Sailor Moon, en plan o sea, de repente Chopin como que ten unha revelación e ten como unha transformación claramente referencia a Sailor Moon onde vai falando polaco durante a transformación e compón algo, sabes, como de repente ten poderes, é unha cousa loquísima. Falando de anime, que tamén está relacionado con música, que descubrín outro día, isto non o sabía que existía ata aí nada, era que hai chamase Shiori Experience, non? E vai dunha profesora de 26 anos que é poseída polo espírito de Jimi Hendrix, que lle di que debe formar unha banda, convertirse na lenda musical antes de cumplir os 27 ou palmará. En plan, pareceume sublime a idea. O sea, pero é real, quero dicir, o sea, Shiori SH Experience. Estou pendente de buscades por aí e tal. Ademais, o dibuixado pareceume flipante nas veces que vin e tal. Teño curiosidade, como mínimo por ver onde, bueno, por ver por onde tira tal, pero é ao revés, o sea, ten que facer a banda ou senón palma, non fai a banda e despois palma os 27, é ao revés. Claro, é a maldición, non? O sea, como que non sei cal é o significado todo ni nada,
Pero hostia, sale Kurt Cobain tamén, non sei o rollo, teño que non o lin, xa lo digo, descubrí outro día e dixen, hostia, noto aí tal para ver de que conaba isto, porque me pareceu super tola a idea, claro, evidentemente. Encántame a idea. Xapón, tío. Mai, Salva, abre outro por aí se queres. Unha cousa, Sí, antes de sí, Alba, perdón. un minuto, Sí, sí. Hai unha escena na serie, non sei se viches esa serie de cortar por liña de puntos, pero hai unha escena onde hai como un apocalipse, como que a música deixa de existir, e o tipo ten na casa como un perro que toca a melodía esta de Paralisa de Beethoven con peidos, non? Entón, está como todo o mundo destrozado, en plan tipo Mad Max, aparece un tipo dicindo, el mundo se ha acabado, prohibiron a música, que facemos, tal, e aparece o tipo no horizonte, e saca o can, en plan, comeza a sonar a canción de Paralisa con peidos. Eso, parece unha escena moi graciosa, como ten que ver con ciencia ficción tamén. Xa me jodería, que chegase a fin do mundo e só tuviéramos o puto Paralisa dos huevos, tío, Pero en peidos de can, Tío, entendo que é verdade, pero encantaríame que esta mierda acabases de inventar agora mesmo. ¿Sabes? Non. Isto máis loco. 100% en serio. Ata que punto non nos inventamos as referencias, sabes? Que a xente teña dúbida de cantas cousas de aquí realmente existen logo no mundo real, non? Eu nin confirmo nin desminto. Ese é o Pablo Pesado, que comenta non sei que obra dun tipo ucraíno que se coñece el. A ver, pero que eu din por feito sempre que Pablo nos mentía. O sea, non... A ver, creo que co de ben, picar, creo que co de picar da flauta mentín durísimo, pero bueno. Claro. Creo que a flauta toca ao final e non ao principio, entón mezclei aí o capítulo. Pero perdonade, verdad. Nada. Veña, Alba, que máis tiñas por aí ti? Pois a ver, despois destas grandes referencias, a ver quen fala. Pois nada, eu recordei cando acordamos o tema, pois acordeime de que referencias así coñecía nas que os instrumentos musicais xogasen un gran partido. E acordoume do xogo do Zelda, o primeiro que eu xoguei, que foi a Ocarina do Tempo. Entón, bueno, sabedes todos de que vai Zelda, non? Non o teño que explicar, pero basicamente neste Pero xogo... Zelda quen é? O chico? Ou a... Zelda é o xogo. A lenda de Dalle unha hostia, Alba, dalle unha hostia polo micro a este rapaz, tío. Saca a man por aí virtualmente. No, eu xa teño moita paciencia cos alumnos que tamén me fan este tipo de preguntas, o que pasa é que non as fan como a Guillermo, entón pois xa teño resposta sistemática. Entón, pois iso, Link consegue a Ocarina, ao principio a Ocarina das Fadas, que lla dá unha amiga e pode interpretar cancións con poderes máxicos. Pode falar coa amiga na distancia, pode facer que saia o sol ou que chova ou probar a amizade coa familia real. A Ocarina vale pa todo. Logo pasa de ser a Ocarina das Fadas pola Ocarina do Tempo e Link vai aprendendo distintas melodías que lle permiten resolver calquera tranco, entrar en templos, teletransportarse, conseguir a espada mestra e, sobre todo, viaxar ao futuro e retornar ao pasado, de maneira que as súas capacidades mudan segundo é adulto ou segundo é máis novo. Entón pareceume moi guai o do Ocarina do Tempo. Teño moi bo recordo. Está pensando que por qué... Claro, está pensando cando propuxeches o tema de sacar o tema da Ocarina do Tempo, que non sei moi ben de onde ven a Ocarina, e mirando así un pouco, é un instrumento super extraño, que parece que se inventou en todas partes do mundo á vez, pero de maneiras independentes. Unha cousa así. O sea, algúns din que ten orixe precolombino, sabes, en plan de América prehispánica, pero outros din que... Bueno, pero en xeral, de todas maneiras... Como a flauta, non? O tema de facer un algo de madeira ou poñerlle buracos e ver que con iso cambia o ton. De pedra incluso tamén as hai. Bueno, a Ocarina creo que é así como de barro, non sei. Pero claro, a ver, é que non deixa de ser unha concavidade con buracos. Claro, Entón, exacto, non? É o que digo. sempre é moi sonoro. Non é difícil que desde diferentes sitios chegasen a ese nivel de experimentación. É como desoplarlle o quinto de cerveza cando está máis baleiro, vai sonando cada vez máis grave. Joder. Isto que chaman, no meu pueblo chaman os instrumentos de pastores, o sea, esta xente que se pasaba todo o día no monte e ao final facía instrumentos un pouco por pasar o tempo. Sí. E basicamente consiste en atopar algo tipo tubo. Sí. Ou eso. Para que teño colegas que saben facer esta cousa tamén como moi de pastores, de poñer as mans de determinadas maneiras para que soen como paxaros. Non sei se coñecedes algúns destes. Non sei, pero seguro que Rubén
Vou facer O Rubén seguro que sabe, Noutro seguro podcast que seguro que sabe, tío. Moi ben, que as referencias encanta. No, a Pero si referencia volvendo- random, non sei. Sí, bueno, hai unha sección ornitolóxica no último tigre, veña, xente, xa o deixamos por aquí. Dicía que en xeral os celdas fan, joder, sempre lles gusta moito usar a música de maneira moi temática e hai moitas onde podes non só escoitas cancións, senón que podes tocar as cancións. Está pensando no, joder, quizáis o máis loco de todos é o Wind Waker, porque xa directamente non é que toques un instrumento, senón que o teu instrumento é a batuta do director e podes como dirixir o vento e con el facer como cancións. Que? Que guai, eso non o sabía. Non sabías? Sí. Non É hai como Sí, é como que podes, bueno, porque a mecánica é un pouco dirixir o vento porque ti viaxas en barco, pero méteno pola vía musical. Entonces, metes un instrumento que é a batuta do vento e tocas o vento, por decir así, que é unha idea moi guapa. E en xeral penso que é unha idea que se emprega moi, xa que é moi brillante dos celdas, porque entronca tamén pois, coa idea ou o tema que pretenden transmitir, que é a fantasía da aventura. E pola vía musical reforzan esa idea de viaxe, porque cada pobo ou cada tribu ten como un leitmotiv, unha melodía asociada, e ti aprendes esas melodías cando viaxas e descubres os distintos sitios e podes tocalas con eles. Penso que, por exemplo, no Ocarina of Time está guapísimo porque literalmente cada leitmotiv dun dos templos sirve para que te podas teletransportar a eles. Como que é unha idea moi guai porque entronca coa propia mecánica, o sea, que é moi propio dos videoxogos, que o xogador pode facer as cousas, non simplemente percibilas, e permíteche participar desa técnica musical que é o do leitmotiv, que se emprega tanto nas películas, que se empregaba moito na ópera tradicionalmente, faiche participe pola vía de ensinarche as cancións e facer que as tocas. É unha cousa que penso que está moi ben. Moi ben. Curioso como hai xogos que implantan minixogos dentro do propio xogo, moito relacionados coa música. Hai xogos, os de Guitar Hero, todo isto, que evidentemente a súa función é iso, non tocar. Pero estaba pensando en dous exemplos que me viñan a cabeza. Un que é mítico, que é o de GTA, creo que era o San Andreas ou o Vice City, non sei, pero había como un minixogo ou unha misión que era bailar ao ritmo da música. Era bastante difícil a broma. Eu creo que debía ter un pouco de latencia e costaba un pouco. Pero hai un exemplo que saliu hai pouco, hai un aniño, no 2021, que se chama Metal Hellsinger, que é un FPS de demos, de disparos, non? Pensado en un Doom, pois está soando tralla durísima por detrás, non? Metal aí heavy genial, e se ti vas ao ritmo da música disparando, tes como un plus de dano. En plan, e tal, o sea, non? Se vas co cais ou co bombo, non sei, está clara cal é o ritmo, non? Entón, das como máis dano ou tes así un power up nese sentido. É super... a idea é moi boa, o xogo mellor non é tan bo, pero a idea sí que me pareceu interesante, que eso non foi a primeira vez que o vi aplicado o tema do ritmo a un FPS. Entón, bueno, demostración destas que se pode facer de todo, no sentido de como implantar, música no videoxogo, máis aló da banda sonora, non? Que sí, pero eu creo que o tema rítmico, sexa cunha combinación de botóns, sexa con tal, sempre hai xa un par de décadas que o meteron por aí, non? Bueno, 20 ou 30 anos xa que estamos nos 90. Así que sí. Sí, un pouco o rollo, en xeral o rollo dos xogos rítmicos, que tes que estar como atento á música, como que a música é parte da xogabilidade, está moi instaurado. Eu creo que o mellor é que alín Xapón tamén no Xapón teñen estas máquinas de ritmo, sabes, que son videoxogos, pero dasles con pausa dos tambores. En plan, aquí non hai, bueno, aquí nunca vin, non, pero ali teñen un tirón da hostia, Ana, da Gruta de Zamaluque, outro podcast mítico. Teme falado moitísimo delas e do éxito que tenen os salóns, que hai xente que xoga, pero que unha barbaridade, sabes? O sea, que non é deste punto onde chega onde empezou o videoxogo, empezou o que é baterista real, non? Que necesitas un coñecemento xa rítmico absurdo para tal, entón. Xa, porque no Guitar Hero, a ver, vos que toca esa guitarra, entendo que o Guitar Hero é a versión para preescolar, non, da guitarra. Oxalá fose tocar a guitarra como Guitar Hero. Non, a ver, conste que hai Guitar Hero, estaba o Frets on Fire, que era co teclado do ordenador e tal, que pasa? Que é limitado, non? Nunca será como o mesmo. O sea, hai xente que dis, no, se tocas moi ben o Guitar Hero, seguro que sabes tocar a... Nah, o sea, e non digo que o que quero dicir é que son de cousas diferentes. Quero dicir, o Guitar Hero ao final
non non ten nada que ver, quero dicir, pero hai cancións moi difíciles en Guitar Hero, xente esta esquizomods e tal, que son auténtica peña, pero tolísima o que tens que facer aí. Eu creo que hai rollos moito máis difícil que tocar a guitarra. O que pase que non ten nada, é outra cousa, o sea, non ten sentido. Non... E o minixogo de tocar a guitarra do The Last of Us, como é? O sea, é máis realista, é máis loco, é máis... Sigue sendo xogo? Como... Bueno, eu creo que buscaban algo de realismo, pero non ten nada que ver con tocar. O que pase que sí que é verdade que os acordes usados, como ela toca, a animación e tal, é ultra realista, hiperrealista, máis ben. Sí, eso sí que sí. Fai a versión, ademais, por se alguén ten a dúbida, fai unha versión moi bonita da de Take On Me, ¿no? De como se chama o grupo? Era, tiene un nome... Wham, Take On Me de Wham. No, chamase o grupo, o sea, A-H-A, A-A. É que non sei se pronuncia así, pero eu sempre pronunciei así, A-A, Take On Me. Ajá. Que tengo ademais o videoclip este mítico de medio de buso, medio real e tal. Bueno, está unha versión. Pois iso hai unha versión moi melancólica de Fin do Mundo no The Last of Us parte 2. Non. Bueno, máis perdón, Darío. Eu teño que añadir unha cousa, sí. xa que falas do fin do mundo, joder, nos Fallout a música ten bastante importancia, non? Pois estética retro con música dos 50, ese yermo, non? Nuclear, e ir camiñando por aí con cancións de Frank Sinatra, Ella Fitzgerald, non? Entre outros. Sí, Ou sí. cousas así, pois está bastante guai. Bueno, ese é o concepto que meteron aí no Fallout, non? Dese rollo cincuenteiro rock and rollero, rockabilly americana, non? Sí, bueno, sí, jazz, tamén hai moito jazz, sobre todo. Eu creo que, xa digo, tamén digo que o tema dos videoxogos, música dá pa un, bueno, dá pa 3, 4 ou 10 palangullos, evidentemente, pero... No Cyberpunk, de feito, está a música é unha parte importante da historia tamén. Sí, eu creo que como videoxogo é unha obra complexísima, probablemente dentro a día de hoxe din que o mellor é a obra, crear un videoxogo pode ser unha das obras máis completas, non? De que necesitas case todas as arquitectura, ilustración, debuxo, fotografía, música, tal. Entón, claro, chega a niveles de toda unha combinación, non? E a música a día de hoxe no videoxogo é que é impensable case facer un videoxogo sen música, é rarísimo. É rarísimo atopar un videoxogo sen música. Eso sería algo a destacar do videoxogo. Exactamente, inclusive o normal é que tivese algún tipo de como se diría, de mecánica iso, non? De xogabilidade que tivese algún motivo, perdón, para iso, esa decisión artística. Hasta aí chegamos, non? Quero dicir. É que ademais a música dos videoxogos está feita precisamente para que che concentres máis no videoxogo moitas veces, non? Sobre todo no que falaba Alba ao principios de Mario Bros, ou as de Zelda, ou sobre todo os principios dos xogos estes de 8 bits, que a música era unha das cousas que che ia concentrando no xogo, non? Sí, porque aparte, por exemplo, marcabache o tempo que che quedaba. O Sonic tamén, non? Mario Bros, Sonic, todos esos xogos xogan moito con iso, non? En plataformas sobre todo tamén. E ademais e creo que Rodicio pode ampliar, pero hai que pensar que a música era a mínima expresión cando falamos de 8 bits, non? Crearonse auténticas obras mestras da cultura popular, quero dicir, penso nos Castlevania, penso nos Dragon Quest, nos Final Fantasy, por Pokémon, Mario Bros e tal, pero falamos de cando eran reducidísimas posibilidades musicais, o sea, recoñezo que hai auténticos xenios por conseguilo. Quero dicir, por adaptar a auténticas sinfonías a 8 bits ou 16 bits, vaya, o sea, é unha... creo que se dá pouco rédito, creo que co tempo sí que ahora todo típico minoría cando todo o mundo fala non que este infravalorado, non? Xa, pero eu creo que algo que sí que considero a veces un pouco fora do discurso, e creo que ti, Rodicio, podías falar nese sentido. Sí, é un pouco o exemplo máis paradigmático do rollo de traballar desde a limitación, sabes, en plan, isto é o que temos, non temos nada máis que isto, literalmente a máquina non pode reproducir máis sons, a ver que te imaginas, non? En ese sentido, claro, falaba antes Alba do Ocarina of Time, e penso que o Ocarina of Time, claro, dende a perspectiva do xogador, o tema do 3D a nivel visual era tan espectacular, tan revolucionario, tan tolo, tío, que ti piñases unha tele era imposible, o sea, pensabas que era unha cosa imposible, non podía estar pasando. Que ao mesmo tempo pasou unha revolución musical nos videoxogos e foi un pouco máis silenciosa, ou teño a sensación que se comenta moito menos, que como que se asumiu simplemente como que ahora os videoxogos poden ter a mesma música que as películas, xa está, non? E
Claro, pero se escoitas a banda sonora do Zelda respecto do Zelda de Game Boy, claro, o salto cualitativo é extremo tamén. Claro, é extremo de que, bueno, de repente a máquina pode reproducir un montón de sons novos, pode imitar un montón de instrumentos novos, o sea, literalmente poden sonar máis de 4 cousas ao mesmo tempo, non? Que tampouco era tan... Eu Sí. manter a banda sonora das pelis creo que é porque, claro, a maioría do público en principio hai máis público que ve pelis, non? Entón creo que é por iso que se identifican máis polas pelis. Non sei se entran cuestións de propiedade intelectual, que igual tamén. Non Pero o a que sei. te refires? Pois, por exemplo, que nos videoxogos do Señor dos Anéis que se manteña a música das pelis. Vale. Sí, eso era Cousas cuestión de así. dereitos. Eso Sí, acabalo o de sea, comentar aquí. Que non Sí, se sí, fai sí. outra música específica para o videoxogo porque a peli chegou a máis xente, entón é super identificativa. No, E despois porque ademais, non, pero nos xogos máis famosos do Señor dos Anéis, que foron os de Electronic Arts, o Retorno del Rei, dos Torres e tal, que eran xogos baseados nas películas. Quero dicir, non no Señor dos Anéis, senón que eran xogos baseados nas que non pelis. son baseados nas películas, non manteñen a terceira idade, por exemplo, que en principio Non. non é baseada na película, sí que mantén a banda ¿Sí? sonora, Sí. Pero, Sí, sí. pero Sí, terá licencia. comprouse. Igual que compras outros dereitos, podes comprar Claro, os dereitos terá da banda licencia sonora. ou algo É de da... propiedade intelectual, pero eu creo que aí tamén xogou un papel o de que a xente maioritariamente, pois o Señor dos Anéis, bueno, a película como arrasou que a tiña vinculada. E logo hai Creo que inspiracións, e logo hai bandas sonoras, perdón, que ao mellor non son oficial, pero a xente anda rondándolle por aí, non? É como pasou agora coa Señor dos Anéis a serie, perdón, como se chama? Os Anéis de Poder. Hai cousas que lembran un pouco a idea de Howard Shore. Evidentemente non hai ningún só tema de Howard Shore neste sentido, pero eu creo que se inspiraron, mesmo, non sei se estades seguindo a serie o día, non? Pero houve algunhas frases que se repetiron que logo apareceran nas películas tamén, ou son chiscaderas a estas. Quero dicir, ao final, sí que é verdade que a día de hoxe eu creo que a nivel popular as películas son bastante máis coñecidas o mellor que o libro. Inda que todos saiban que o libro existe, pero... Sí, pero en todo caso, é un pouco como gravar en Nova Zelanda a nova serie, sabes? Sí. Non é literalmente o mesmo sitio de Nova Zelanda, pero é o sitio que está ao lado, Sí, pois coa música sí, sí. igual, sabes? Non Sí. son os temas de Howard Shore, pero é moi Exacto. claro que a maneira en que está feita a orquestación, os timbres dos instrumentos, está todo un pouco copiado. Non copiado, inspirado, vaya. Inspirado, claro, sí, totalmente. E logo, bueno, eu quería abrir aquí o melón das sintonías nas series, non? De ficcións, eu centreime aquí nas de fantasía e de ciencia ficción porque é o noso, pero vai, ao final eu creo que as sintonías en xeral son dos catalizadores máis fortes da nostalgia e da cultura popular. Sobre todo son moi xeracionais tamén, hai que dicilo, en plan, non se ti lle cantas o mellor a canción do Dragon Ball Z, non? A un neno de 12 de 13 anos ou tal, pois dirá, este tío é un normal profundo, non? Claro, en plan, dirá, este por favor, non, suelte. Que si Está máis próximo, porque os meus alumnos non viron Dragon Ball xa. Os alumnos do lector. Pois sí, no? Que si quere bolsa, me dirá, non? O neno. Pero bueno, eu tiña algúns exemplos clásicos, non? Que me pareceron sempre sublimes dentro deste tema das sintonías, por citar algúns, hai moitísimos, seguro que vos saen agora a vosotros, pero a min sempre fun moi fan de Expediente X. Ademais, unha das maiores series de ciencia ficción que se fixeron. Moi ben levado, cando isto dos anos 90, ese me pareceu moi épica. Momias aquí, porque sempre me fixo gracia de vienen las momias, toda esta movida que nos ponen na dúas. Sailor Moon, porque creo que ainda non os citamos nesta tempada e había que facelo xa. Dragon Ball Z. Dime, perdón, Alba. Eu fixeches ti, que non o fixen eu. Bueno, Tamén o mencionei antes, Hoxe saiu dúas veces. Dúas veces. Bueno, Dragon Ball Z evidentemente con Son Goku e o de, bueno, ademais as versións que tiñamos en galego parecenme ultra boas. E non é porque non, es que lo viviste de niño, non, porque escoitei tamén a do castelán e ainda así me sigo quedando coa nosa versión. Ya, en Sailor Moon, bueno, isto xa o comentei noutro baleiro, pero en Sailor Moon pasa igual, está mellor dobrado ao galego que o español. E logo aquí habría o meme da de Doraemon, que non sei se sabedes que a Doraemon é que non ten nada que ver co original. Increíble. Cambiaron a canción e a xente hai como un meme que ás veces o poñen por aí, o Rubius creo que o viu tamén e tal, hai anos. É flipante, era un traballo pero moi bo, ademais, quero dicir, hai o tema claramente superior, falemos aquí de supremacía. A ver, original a min gustaba moito tamén, que conste. E logo quixen meter algo máis modernete, bueno, Oliver y Benji por aí tamén o podemos meter, eu digo que fantasía,
adianto un debate que teremos próximamente de Valeiro Perfecto, que se o Libribenlle unha serie de fantasía. No, é unha matada enorme e non é fantasía. Ok. E Pode logo ser por que meter algo... Dime, perdón. hai fantasmas nin Oliver e Benji, entón igual sí que fantasía. Sí, E porque borrachos. o tipo que ten malo corazón. Roberto Sediño, tío, que non me jodas. E logo quería meter un clásico moderno que se volveu extremadamente popular, unha sintonía como foi a de Xogo de Tronos, non? Que ademais pues, ten o punto de épica e de fantasía que buscamos por aquí. E me pareceu bestial. Eu creo que en xeral esa sí, Por certo. que a repiten. Sí. Sí, é verdad, Sí, é verdad. sí, é que me parecería todo un error renunciar a ela. Sí. O sea, que é Eu demasiado tamén. boa. Sí. Eu Pois a mí parece un pareceme pouco cutre, tío, que repetisen a mesma sintonía. Ten sentido, creo- porque ao final queren contar unha historia que As mesmas eu entendo, cosas. a decisión de deixala é que é boísima, é moi identificativa, atrai xente xa só por iso, e demostras que é a mesma historia, non? Que estás contando o mesmo universo e tal. Bueno, ten sentido, ten sentido para min a decisión. Pero bueno, iso, non sei se queredes vos lembrar algunha cousa bestial. Eu quería a min unha das intros que máis me flipa tanto por estética como por música, que parece un puto temazo, de verdad tedes que escutar esta. Non sei se é unha serie de fantasía 100%, sí que é certo que está baseado en A Illa do Tesouro de Stephenson, pero ten licencias un pouco así, máis que de fantasía, pois un pouco así épica, non, de piratas e tal. E ten así parte tamén como de, o sea, un parte pois non fantástica, pero sí parte de histórica, non? É unha serie que se chama Black Sails. En serio, o sea, a intro que hai e a música da intro pareceme do mellor que escoitei nos últimos anos e que vin nos últimos anos nunha serie de televisión. Simplemente iso. Black Sails. Sí, Non a piloto. brutal, de verdade que é increíble. O sea, super épica, ademais. Pero vai de piratas ou algo así, ou... Sí, o sea, realmente vale. como Digo unha porque precuela. Velas Negras, non? É a traducción, quero dicir... Sí, é como unha precuela de A Illa do Tesouro de Stephenson, Ajá. pero tómase como certas licencias, digamos, e mezcla un pouco realidade e ficción. Guapo. Ok. Está moi guapa. A min gustoume moito a serie, a verdade, é moi boa, bastante ben feita, ademais. A min a intro que me mola moitísimo, mola demais a intro que a serie. Bueno, É a de moitas, a de Westworld. A de Westworld parece moi Está moi guapa. guapísima. A mí a serie tamén me clásico gusta, moderno, que non? Dos últimos así que saíron que realmente Sí. triunfaron e mola, o sea, que ten algo. Por certo, que non sei se vos decachachedes en Westworld, imagino que sí, hai melodías o sea, hai cancións actuais que son a música, pero que trasladan como a estilo de piano, non? Ou con o órgano rockabilly, este que ou- teñen ali, como se órgano chama ese. este? Organillo, non? No, O gramola, No, Sí, gramola é gra- onde igual é elises gramola. ti os discos, non? Clavicémbalo, igual. non sei. Clavicémbalo. Cala a boca. No, refírese a típica pianola. Pianola, dos- pianola, sí, pianola. pianola, Pianola é o sí, nome. sí, sí. Sí, Pois sí que o son sea, aí. está moi guai, joder, hai Soa hai Pearl unha Jam, cover. acórdome, creo que era Sí. Black Hole Sun, creo que sonaba nun momento Sí, dado. ou bueno, algo así. eso non é Pearl Jam, non, eso é Perdón, Soundgarden, Soundgarden, perdón, foiseme Sí. a min a cabeza. Pero bueno, de todas formas, na última tempada, que non sei se sabichedes, pero hai unha cover da canción de Video Games de Lana del Rey que pareceme mellor que original, o sea, brutal, de verdade. Hai unha versión de unha canción de Radiohead de Sí, Exit sí. Music for a Film. American que Horror está Story, perdón, que dixeches? guapísima. Que dixeches algo de No, American no, Horror? de Westworld, de Lana del sí. Rey. Porque Lana del en Rey. American Horror Story eu creo que tamén facían algunhas versións nun momento dado na tempada do circo que estaban moi guai, algunha de David Bowie e tal, que tamén era bastante curioso, cantada por esta actriz, joder, non me sabe o nome agora, ni me vai sair. Pero bueno, a máis maior, o sea, que bueno, American Horror Story sabedes que se repiten os actores e tal, nas diferentes tempadas, pero en historias diferentes. Bueno, pois aquí era como a dona do circo, a Madame, e cantaba, tamén tiña un número musical, e versionaba a Bowie. Falando de esto de sintonías todo isto, fixme gracia porque para meter aquí a chisma musical para que a xente vexa que tamén somos estudiosos e académicos. Hai unha, a mellor a xente non sabe ou algunha, pero bueno, hai modos, creo. Na música hai modos. Modo maior, modo menor. A xente que non saiba, hai modos. Bueno, hai modos, vale, non pasa nada. Hai modos de ver a música, nada. Teoría musical a pequeniña, vamos metela aquí. E hai un modo, isto ten que moito que ver con transmitir ideas, non? Que falaban tamén antes Rodicio, non? O modo maior é feliz, o modo menor é triste, o modo armónico ainda máis triste, este tipo de... Poderíamos establecerlo así. E hai un modo que é o modo lidio, que é un exemplo típico
de dar un pouco máis de felicidade, un pouco máis de exotismo á melodía, en plan, e hai un exemplo perfecto paradigmático que sempre se pon en todos os libros de teoría musical, que é o do Simpson. Os Simpsons algún día vos a esta pregunta, queres ser millonario ou en pasapalabra ou tal, lembrade, a melodía do Simpson, a sintonía, está en modo lidio, por iso soa tan feliz, tan divertida, non? A maioría dos debuxos animados e tal, hai moitísimos que usan este modo. En plan, que un modo maior un pouquiño máis ledo que o modo maior como tal. Como se ten este modo? Variando unha nota, non hai que facer nada máis. Pero, como curiosidade, como dato mierda do día, quedavos aí. O Simpson está en modo lidio. Lembrade isto que seguro que vos toca un día a pregunta nese concurso. No, Bueno, no trivia. se parecen como son cousas destas de teoría musical que parecen como moi abstractas cando Sí. se explican, pero unha vez aplicadas ten Sí, enténdese joder, perfectamente. ET, a música de ET tamén está en lidio, por exemplo. Moitísima banda sonora en xeral, o modo lidio é moi aproveitado nestas cousas para dar esa felicidade así extrema e tal, escuítase perfectamente ademais. O sea, se o tocades e tal, ves onde está perfectamente esa nota. Pero bueno, non sei se queres comentar algo máis por aquí ou seguimos abrindo melóns, que estamos en tempo. Eu tiña por aquí algo do Filk ou algo así, pero non sei o que é isto, tío. Que é isto do Filk? Hostia. Joder, o do Phil que é moi gracioso, porque nas convencións había, bueno, as convencións de ciencia ficción e tal, pois reuníanse que son os escritores e tal, non? Entón, o de Phil é como unha broma dun erro de tipografía, pois, do tema de folk, non? Entón, nas primeiras convencións de ciencia ficción, pois, os que estaban ali convidados, pois poñerse a cantar e interpretar cancións pops, pero con letras cambiadas en honra a un tema, pois, por exemplo, do espazo, non? E os propios autores, que foron os primeiros filkers, non? Como se chama, serían, pois, Paul Anderson, Frederick Paul, Asimov, ou mesmo Ed Heinlein, que bueno, en plan, pues cantaban ali cancións nas primeiras convencións, non? Agora aparecer un movimento con propias estrelas amateurs, ou seja, que... Que dis? A ver, Ao parecer, eu sí. volvo ao que dixo antes Rodicio. Se me dis que isto é mentira, pareceme brutal. Se me dis que é verdade, pareceme igualmente brutal. O sea, vale máis dúas versións. Se isto non existe, habría que inventalo. O sea que... Bueno, perfecto. a ver, tengo que confesarvos Non, unha pero cousa. pareceme super... Está todo inventado. Pareceme guai. O sea, non sei. Faime bastante... Imagínate a Asimov dando palmas aí. Sí, ¿no? A ver, cas patillas e Inventado tal, esto, ¿no? ¿no? O sea, esto é inventado. Nin confirmo nin desminto. Pero que fillo de puta, tío. É que este... No, Que mierda de non podcast. inventado. Que non Bueno, inventado, logo- de verdade. ¿No? Xoro No. vos por Dios que non inventado. É que, a ver, pensa De feito- que se de feito, inventado é en mellor Wikipedia- aínda que a realidade. É que a Non mí se digo parece unha mellor. cousa, O sea... En Wikipedia hai unha páxina web de Wikipedia que se chama Filk Music. Só digo Pero en Wikipedia puideche escribir ti, Darío. É que claro, é que sabes que isto é a movida que ahora a Onde xente que chega nos a está escoitando, conspiración? a xente que nos está escoitando estará facendo a transmedia, non? Aí buscando a ligazón e non sei. Eu Eso prefiro, de digo verdad, que existe. prefiro que sexa mentira. O sea, que sexa unha invención túa de momento. Quédome con esa idea. Non quero buscalo. Nunca buscarei se isto é real ou non. Simplemente quero pensar que... Xoroche que non é mentira. Isto é totalmente certo, Dame está igual, dame igual. científicamente demostrado. Ciencia. Bueno, Ciencia. Ciencia o información, no ciencia, opinión. ¿no? Só digo que hai unha foto de Patrick Nielsen Heinen, que é un escritor que gañou o premio Hugo, tocando unha guitarra e cantando unha canción cunha tipa. Non sei, Darío, non soy científico, Simplemente- tío. O sea que... Simplemente digo iso, nada máis. Científico. Mira, Alba, pon ti, por favor, algo de orde aquí, trae outra cousa, porque... Ai, nos de novo. Eu quería falarvos da música na Terra Media. E quería tocar un pouco este tema, porque sabedes que na obra literaria de Tolkien, pois Música Filk, dirías. Calla a boca, me. pois Tolkien creou un complexo mundo ficcional no que sitúa diferentes criaturas, razas e povos coa súa propia historia e cultura, cunha idiosincrasia distintiva de ritos, costumes e linguas que se transmiten maioritariamente, chan chan chan, a través de poemas musicados. Bien. Eu aquí vexo A parte que máis nos gusta os libros son os poemas. Claramente.
A ver, déixame seguir. Eu aquí vexo certa concepción da música, pois, vencellada á antigüidade clásica. Imagino que tamén, o cantar dos Nibelungos, o de Beowulf, eso todo tamén inflúe, porque tamén era cantado, como o seu nome indica, como acompañamento, pois eso, da poesía e, se non da danza, pois de certos rituais. Penso nos ananos tamén, cando están cantando mentres recollen na casa de Bilbo, ou restos da cea, ou cando cantan na montaña solitaria, ou de todas as veces que cantan. Cando Sí. sacan as arpas e cantan a canción sobre o retorno á montaña solitaria, ou en Aragón, cando canta a balada de Beren e Lúthien, non? Ou a música élfica, que se vincula tamén incluso a poderes curativos ou a unha capacidade para espantar o mal. Isto en momentos do libro da triloxía había o Nazgûl, a sombra do Nazgûl, pero logo veñen os elfos e os seus cantares, entón xa se despexa esa sombra. E despois a adaptación cinematográfica de Howard Shore, bueno, a música, a adaptación cinematográfica de Peter Jackson, pois contribúe a configurar estas identidades políticas e culturais de homes ananos, trasnos, hobbits e mesmo do anel, porque cada tema pois está vinculado a estes elementos, non? O dos hobbits é o tema da comarca, este de tarararararara, e o do anel é este de na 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 na. Pois iso. E cos Menos elfos mal que este é un programa de radio no que podemos meter música, pero decidimos que é mellor que Alba cante as cancións directamente. A mí me parece a opción correcta. O sea, como productor, parece a mellor opción. A máis, cantou ben, entendeuse perfectamente, Un pouco vamos aquí rajar. Podo cantalo incluso cas notas, a que represento o anel e a Sauron, desde a flauta traveseira é si, do, si, mi, mi. Pareceme Suficiente. bien. No, pero que, no, que me parece genial, joder, que sea Leria. Indistinguible da ironía. Bueno, Seguimos. aquí hai un vídeo que o explica bastante mellor que a min non me gusta moito, pero Jaime Altozano sí que ten explicacións sobre como foi creada esta banda sonora e como está vinculada coas diferentes criaturas, etcétera. Porque además hai relacións entre elas, pois a música dos orcos, que é como unha especie de cambio ou alteración sobre a melodía que acompaña os elfos, etcétera, é moi interesante. E despois tamén apuntar que en The Witcher, eu tiña que falar de The Witcher, como non, que hai un certo espectáculo xograresco ou trovadoresco se pensamos na unión entre música e poesía. Eu aquí refírome ao libro, non á serie. Isto sucede, eu creo que máis veces eu creo que isto é ao mellor unha das características da fantasía épica, non sei vos que pensades. Sí. Porque en The Witcher, por exemplo, está o meu personaxe favorito, que é Jaskier, que é o xograr, que basicamente vai forxando con música e literatura a lenda de Geralt. E o que vai aireando os seus trapos sucios, coa historia del con Yennefer, o que vai recollendo e engrandecendo as súas xestas, e basicamente vai exercendo de historiador, non? Que é o gran potencial que ten o que se amosa. E é o único que se salva tamén ao final da saga, que quizáis tamén é un dato relevante de non imos matar o trovador, porque senón como van pervivir as andanzas de Geralt e como van trascender se matamos o trovador. A Geralt sí, podémolo matar, aínda que xa vos contei. Cantos spoilers vas facer de The Witcher? Xa que Pareceme ben. isto xa non ten nin pés ni cabeza. Bueno, era para resaltar a relevancia da música nun mundo no que a escrita e a lectura histórico-artística pois teñen unha carga de posteridade e de aspiración a mito. Sí. Di que sí. Que me quedou moi bonita esa frase, esta é miña, Sí que sí. E despois, a ver, eu anotei, pero non me pegaba despois moito. Anoteino, o de Lume e Sangue, non? A Casa do Dragón, que está agora. Porque recolle a historia da dinastía Targaryen e a min chamou a atención que a recolle o libro a través de diversos testemuños. E un dos testemuños, que é un pouco máis controvertido, é Fungo, non? E Fungo era o bufón real, que, bueno, entendo que tamén queda a medio camiño entre xograr e payaso, porque falaban diante del, porque tamén é esta categoría de dentro destas series de fantasía os músicos evidentemente non teñen a categoría dos heróis. Entón é como que diante deles o mundo pódese mostrar tal cal é, porque teñen unha categoría menor. E pareceme que é un pouco iso levado ao extremo. O músico non é o que fai as xestas, é o que a recolle despois, pero iso os que están protagonizando as xestas non lles preocupa así a priori, porque están a outras cousas. Non sei como explicalo.
Bueno, por exemplo, en Lume e Sangue tamén se fala un pouco da posteridade, do rollo de que os nobres ás veces están dispostos a sacrificar algunhas cousas por aparecer nos libros de historia. Non quero facer spoilers, pero vaya, é un tema de certa parte dunha das tramas, tamén vai sobre iso. E a relación entre o xograr e o bufón vai un pouco na liña do que comentas, eu creo. Moitas veces como que o xograr, o bufón máis claramente, non? Pero o xograr tamén te fai un pouco ese papel da testemunha que está presente, pero non intervén ou non é considerada polos protagonistas. Non Non é importante, porque non é importante en comparación cos protagonistas que Claro. son os que viven a historia, pero é importante despois a posteriori, porque evidentemente as crónicas que se podían facer dentro da propia fantasía quen as ia ler, pero as cancións aí entraba o papel do lenda e do mito e do músico. As cancións esas ibas a escoitar toda a xente ou iban quedar no imaxinario popular. Si sai, por exemplo, tamén en 300, non? O tema este de que Leónidas manda a un tipo que marche porque necesita que alguén cante a historia despois, Sí, sí. por exemplo, sí. Bueno, sobre o tema trovadoresco, penso que é o momento tamén de falar dunha novela de fantasía que eu penso que é moi famosa e que a moita xente lle gusta, pero da que tendemos a falar pouco, eu creo, no Baleiro, que é O nome do vento, da triloxía inacabada. 10 anos leva inacabada de Patrick Rothfuss. E que nunca acabe, por favor. No, nunca estivo acabada, El vendeu no doutra Pero eu espero maneira. que Patrick nunca acabe isto, de verdade. Solo polo tocapelotas que a peña, oxalá Rothfuss decida non acabar en plan, aí queda, da igual, dame igual todo. Da igual, estou rico xa. Eu opino que non a vai acabar porque non a sabe acabar. Eu non creo que Exacto. sexa, eu creo que simplemente está outras cousas e suerallo un huevo No, en medio. no, no. El vendeu, o sea, eu o nome do vento xolín hai un porrón de anos Sí. e aínda non acabara a segunda carreira. Xa son doutora desde hai 2 anos. Así que imaginade cando Pero non crees que cabe a posibilidade, digo, que non lle dé a gana. Quero decir, o sea, No, no, amarse de... que Pero va, que sentido que ten va. eso? De decir que non, o sea, escribe 2 libros de puta madre e dis que non é capaz... Que clase de capacidade perdeu para non acabar un libro? Publicou a primeira, dixo que tiña a triloxía completa e eu creo que lo que fixo foi meterlle á editorial unha trola como unha casa. Heroe da clase obreira, Patrick Rothfuss. Sí, mellor meteulle aún. El dixo desde o primeiro momento que tiña a triloxía completa, que a revisara o último volumen non sei cantas veces. Eu a día de hoxe sigo pensando que este señor non escribiu a triloxía completa nin de coña. E que sigue sin ter o último volumen. E que non o vai publicar nunca. A Esa ver, é... do que di Charlie, moitas veces hai como... Claro, cal é a liña entre non podo facer algo e non quero, sabes? En plan, no, eu non... ¿Sabes? No, pero é que neste caso eu non creo que... A ver, un tipo que crea esos 2 libros, que evidentemente no mundo da fantasía están ben vistos, o sea, funcionaron e tal, e de repente non sabe acabar... Non mo creo. Non mo creo. Non Sí, aparte non me parecen tan complexos a nivel estrutural, en plan, os arcos dos personaxes non son tan difíciles, ni... Non sei. A ver, Claro, exacto, eu- non é... Non sei. Non é que, por exemplo, eu estou seguro de que a George R. R. Martin sí que lle gusta un huevo escribir, porque creou unha historia excesivamente complexa, o sea, o tema de todo de canción de Xeolo Lume, tes moito arco de personaxe, tes unha cantidad inxente de pezas que encaixar que ata ti mesmo necesitas estes expertos na túa literatura para que repasen as cousas que sabes, o sea, só de... Matando yo os esbozos os amanuenses, a ver se todo Sí, sabes, para que verifiquen que sabes, o sea, que xente que tes un lendario tan grande xa e ainda por riba, amplíalo por detrás, non? Co os Targaryen e tal. Non sei, Pero eu creo que... eu estou de acordo con Alba non pola vía da complexidade das novelas, senón pola vía da expectativa. Quer dizer, hoxe en día é tan pesada a expectativa Sí. e o propio feito do teu retraso que ten que che facer moi chungo escribir a novela se non a tes Pode feita ser. xa. Pode ser, Sí, porque que xa sí, digo, sí. non coñezo por moito exemplo- non digo coñecer de persoa, pero tampouco sei moi ben. Nunca vi moita, non vi entrevistas de Patrick Rothfuss, non sei como se comporta el así ou que di el de xeito habitual ou, sabes, non sei se é un Cristo de persoa ou parece un tipo normal, non o sei. Bueno, un mistura. É un tipo moi carismático, eu vinlle entrevistas por aí e cursos e cousas, é un tipo moi carismático. O sea, parece un pouco xenio loco, vai coas barbonas e tal, Sí, e fai chistes un físicamente pouco raros. sí que vin fotos.
pero parece un tipo moi simpático, quer dizer, non parece o... Non sei, non parece un xenio loco deste de que non entendes o que di e tal, non? Pero bueno. Bueno, Retomando o tema. sí. Quería traer un pouco o nome do vento, porque penso que Rothfuss colle un pouco esta tradición medieval que está reinterpretado, recollida por Tolkien e por moitos autores de fantasía clásica, refai un pouco cousas con ela, utilizada para cousas distintas, porque, por exemplo, falaba Alba de como se emprega o trovadoresco en Geralt de Rivia, que probablemente é unha versión moi tradicional do trovador, como un trovador como historiador, trovador como a persoa que se relaciona de maneira tangencial coa historia, mentras que o nome do vento, o protagonista Cuoce, sabe tocar o laúde e a música non ten un papel tangencial, non está relacionado con como a historia é percibida, senón que é parte central da historia. Entón, sí que usa moito o imaginario tradicional do trovadoresco para a parte visual ou imaginaria, sabes? Toca o laúde, toca en tabernas, as cancións son como historias de personaxes da vida real, pero non ten ese punto humorístico, nin ten tampouco un rollo cronista, senón que o emprega para outra finalidade, que me parece un tramo moi interesante desta novela, que Cuoce ten un evento traumático, bueno, morren os personaxes, e el queda sen fala, queda abandonado no medio do bosque e non pode falar, pero sí consigue tocar o laúde, sigue podendo tocar o laúde e o instrumento sírvelle para procesar ese momento traumático. O sea, a música e a súa capacidade de relacionarse coa música simboliza un pouco o momento de cambio que ele está pasando e ao mesmo tempo é un instrumento co que el pode cambiar, a maneira en que el pode convertirse en outra persoa que supera ese momento é a través da música. E penso que é interesante porque é un emprego no ámbito da fantasía en vez de da ciencia ficción, da idea que falábamos antes, non? Da música como un elemento epistemolóxico, co que podes aprender cousas, co que podes superar fases, non? Aquí quizáis máis terapéutico que de aprendizaxe como tal, pero penso que vai un pouco por aí. E parece unha idea moi interesante, que non se emprega tanto. Por moitas veces o rollo trovador é máis, pois eso, tradicional, non? De cantigas e tal. Xa, pero eu creo que do nome do vento ten sentido porque no fondo é el contando a súa propia lenda. Sí. O trovador é el. Sí. Eu creo que é un pouco ese significado simbólico. É el contando a súa propia lenda. Sí, pero, por exemplo, este momento como que ten outras profundidades, non? Como que vai a outros sitios. Non sei... Estou de acordo en que tamén o usa como crónica, está claro. E tamén como humorístico, incluso. Aparece en determinados momentos da novela. Pero eu creo que eso está ben traído dentro... Sí, porque pareceme que o trovador é el, entón non vou poñer a outro músico porque non tería sentido que fose outro músico, porque son eu que está contando a miña propia historia, e son eu que o pode facer. Entón, para min, sí que me parece que ten un significado simbólico grande aí. Sí, estou de acordo. O sea, é interesante porque eso, colle moitos tropos asociados ao xogador e fai cousas novas con el. Pareceme guai. A verdade que sí, E mira que é unha novela que con que eu teña moitas reticencias en xeral por moitas cousas, pero ese momento en particular... O sea, aí sí que non, porque non acabamos o Baleiro hoxe, se empezo a explicar os problemas. Para min, señor, esa novela e todo. Exacto. Vou abrir dous temiñas finais. Un é máis longo do que parece, pero mellor vamos por ir un pouco por riba, sin máis. Non vou explicar toda a historia do cinema aquí sonoro, pero quería facer fincapé nunha idea que estes días estaba repasando para este tema. Era que o cinema de fantástico, non? De fantasía, creo que ten algunhas das mellores bandas sonoras en xeral do cinema. Como por exemplo O Señor dos Anéis, Blade Runner, Willow, non? Star Wars, Historia Interminable. Piratas do Caribe, por favor. Piratas do Caribe. Piratas do Caribe. Entón a veces non sei se teño esa sensación de que igual como cando tes que crear un mundo completo, enteiro, novo, non? Que non existe, entras dentro dunha fantasía total. Non sei se tamén buscas con esa música apoiar esa creación total, non? Non sei se hai unha involucración maior do artista, ainda que sexa inconsciente, o mellor non é Howard Shore probablemente non creo que non sei como explicarlo, o mellor o resto de traballos tamén se implicou a hostia, non? Pero creo que neste sentido estas bandas sonoras que nomeei, creo que a banda sonora é brillante, non? Nese sentido, o sea, apoia totalmente ao que estás, quero decir, Star Wars, O Señor dos Anéis, non?
é imposible vela sen música, e mesmo na cultura popular, se lle preguntas a alguén pola rúa, disme bandas sonoras de películas, probablemente saque aí do pulso así varias películas, non, de fantasía ou ciencia ficción, vaya. Deixo caer, podes aportar aquí. É interesante, pasa que, claro, teño esa sensación de que hai un pouco de esto de como se chama o bias do supervivente, sabes, de que pensas nas mellores o bandas sonoras de pelis de fantasía e ciencia ficción, claro, tamén hai mojóns de... Estaba recordando a banda sonora de Eragon, era que grima, chaval, era unha cosa malísima. Non a recordo, non a recordo para nada. Vin a peli, pero non me acordo. A ver, tamén axuda, é certo que axuda que a peli tamén sexa unha mierda, quero dicir, sí. Igual se non pudiches gravar unha, igual tampouco te daba para o presuposto, acababas de orzamento, acababas tampouco podías invertir moito, non, na banda sonora. Claro, non sei. Terrible. Claro, e quero dicir, coas bandas sonoras pasa un pouco, teño a sensación de que pasa un pouco eso, de que, claro, nas películas, cando son boas, a ciencia ficción, o sea, a ciencia ficción, a banda sonora tende a ser máis recordada ou tende a ser como máis asociada ao que che parece guai na película, e nas pelis malas, bueno, pues ninguén se acorda desa banda sonora de punto, sabes? É raro que unha peli mala digas, que banda sonora máis guapa, tío, non sei. Bueno, por abrir outro que tiña por aquí guardado, era esa, creo que pouco queda, era dos instrumentos, non? Pero instrumentos musicais, como digo eu, super badass na película, non? Ou na obra en tal, non? Que aparecen e dis, mierda, isto é la hostia. Temos, por exemplo, como escribín aquí, o puto guitarrista de Mad Max, que evidentemente, non sei se vistes, falo de Mad Max, a última Mad Max, non? A de Charlize Theron e compañía. Bueno, hai un tipo ali que vai con tirantes, bueno, con tirantes que quero dicir colgado, e vai tocando a guitarra eléctrica, non? Nin siquiera non fai solos ni nada, fai como un ruido aí, non? Bestial, que me parece sublime. E vai enriba dun coche e tal, é como que fai así este rollo que se facía antes, non? Nas guerras, non? O das trompetas, da percusión de guerra, non? E a súa función é ser guai. En plan, non ten outra función, non é un tipo que digas, non, é que vai matar alguén ou o son da guitarra pode establecer algún tipo de ataque nas orellas do inimigo, non, é simplemente facer aí acordes e reventalo, non? Pareceme sublime. Eso pasa na última temporada de Stranger Things, non? Que o tipiño metaleiro que enfronta ao inimigo tocando un tema de Metallica cunha guitarra que non dá tocado, non se pode tocar ese tema realmente. Pero non estás mal, igual Stranger Things hai xente que non pode vela a tempada esta última. É un momento bonito, un momento bonito, o que comentas, un momento chulo. Pero así, non? Logo, que está moi relacionado tamén con esta outra que anotei estes días de buscando instrumentos na gran pantalla, ou na pequena pantalla, máis ben, que era o especial de Kiss Salva la Navidad, non? Kiss Salva o Nadal, que aparece dentro de Padre Familia, recordado por Peter Griffin, non? Era Kiss efectivamente rescatando a Santa Claus. Entón hai un momento que Santa Claus é secuestrado por dinosaurios. Isto non é mentira, isto é real e podedes verlo na serie. Entón eles van como a un nido de pterodáctilos. Entón dille, non sei se era Simon a outro, todos sabemos que los pterodáctilos non soportan os solos de guitarra. Non, falla así, os pterodáctilos como dis, pero que mierda pasa aquí, sabes? Pero aquí eso era como en Mars Attack. Oh, mira. Sí, señor. Sí, señor. Estou pensando, claro, o de Mars Attack é unha broma sobre encontros na terceira fase. Nunca pensar así, tío. Non, pode ser. Pero non exactamente, non me parece o mesmo, porque aquí eles é por erro. Sí, é erro. O tema de que falla aí Tim Burton, non? É por erro, eles descubren que lles afectan os sons moi agudos. Realmente esta señora que canta super agudo, non? Pero non era... Non era como unha canción en particular que soaba na radio, era o que lles facía explotar o cerebro. Sí, era como unha canción destas como super agudo co tema aí da corda ou da voz da tipa que cantaba, non sei se era voz ou se era un instrumento. Love Song of the Waterfall, algo así, creo que se chamaba a canción. Non sei, pero é un clásico dende ese día, vaya. Ostras, claro. Sí, no, buah, vexo clarísimo. É unha broma sobre os encontros de terceira fase, en plan que a música en vez de servir para comunicarte, sirve para matalos. Vexo clarísimo, non vine encontros na terceira fase. Tienes un fillo de puta, tío. Tienes a persona máis que me odio agora mesmo no planeta. Bueno, tiña a flauta de Prometeus anotada por aquí, tiña a Frai co o Lof Honor,
que era o instrumento bestial de Futurama, que tiñas que ser super dificilísimo de tocar, pero proxectaba así máis, esa de Dios es Cristo. Sí. E ten unha das escenas máis bonitas, non? De Futurama probablemente de amor, que é ese momento en que Fry tiña lombrices, pero facían super inteligente, entón sabía tocar moi ben. Sí. Entón Lila gustaballe que, bueno, claro, estaba enamorada dele, bla, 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 tal. Pero logo, nese final de episodio, vese que o tipo está aprendendo pola súa conta, en plan na habitación, a tocar o holófono, e cando toca así dibuxa como unha lila mal feita, pero é lila. Sí. Me parece un dos que momentos fallen. así bonitiños de Futurama. E por suposto mencionar, doulle a honra, a Rodicio, outra cousa de Futurama interesante. Claro que é eso mesmo, o rollo das mans do demo para poder tocar o... Era o holófono, era outro episodio. O creo. violín. O violín, era para tocar o violín. No, o violín era o que tocaba o demo, pero Exacto, sí, como que sí. lle roubaban as mans para poder tocar o holófono, eu creo. Era mesmo así, tamén era... É que me acordo do violín No sé del tocando aí en plan que era un clara referencia a Paganini, non? E todo isto que vendera Sí. a súa alma o demo e... Sí, que tamén era o rollo de que Paganini vendera, exacto, sí. Sí. Pois non me acordo se eran dous episodios distintos ou era o mesmo, pero vaya, o rollo das mans do demo para poder tocar o holófono, eu creo que era iso. Vaya. É curioso, porque falando de Paganini, non pensar o tema do demo, pero vino agora, e tiña tamén anotado aquí, hai unha película que se chama Crossroads, que a película non ten nada de interesante, mellor ou así, pero bueno, así sobre blues, sobre un guitarrista, que o guitarrista é Ralph Macchio, que está estudiando música clásica, pero era o que lle guste é o blues. Unha música así como, é unha película medio de culto así entre os guitarristas e tal. E hai un duelo final onde el enfrontase a, o sea, un amigo del, como un mestre, un mentor ou algo así, vender a súa alma para tocar moi ben a armónica, non? Entón o demo venlle reclamar a alma. Vale, pois el, o rapaz ofrécese a batirse en duelo co guitarrista do demo. Vale? Espero que o dixeno ben. Está grabado, buscades Crossroads Duel e sale aí. Entón era Ralph Macchio, que é o de Karate Kid, tocando a guitarra moi ben, o sea, non a toca real, por se alguén o dubida, non a toca real, pero faino genial, a imitación, e convite contra Steve Vai, que é un mitiquísimo shredder, ¿no? Heavy e tal. Que guai. E bueno, finalmente o rapaz interpreta unha peza de Paganini coa que gaña o guitarrista do demo, que aí tal, bueno, curioso, ahora que pensei a relación. Bueno, podedes ver o duelo Sí, ahora- chulo, de ver. Sí, estaba pensando agora tamén no dos duelos en Scott Pilgrim contra o mundo, tío. Tamén hai esa relación de... Buah, sí, está música. guapísimo, sí. E tío, tamén Bueno, hai que de moita feito música, vaya. ten un grupo, de feito, Scott Sí. Pilgrim, non? O sea, aparte de que teñen temazos. Que, por certo, non sei se sabíades que as cancións de Scott Pilgrim creo que estivo Beck detrás para compoñelas. Serio? Eu creo que sí. Sobe que Non estivo sabía. axudando aí. E bueno, Está aí moi guapa a seguro banda que unha sonora. lista é Sí, moi longa e non quería faltar o flautista da Melín, que mellor podíamos dicir xa moitas cousas do flautista da Melín e da súa lenda. Pero vaya, voulle dicir aquí a Rodicio que remate con unha última idea que ten por aí anotada e xa Nada, nos nada. despedimos, É que ¿no? Fora. sobre este tema de dos... No fondo do que falábamos nesta última parte era dos instrumentos que che dan como poderes máxicos, non? Porque de alguma maneira eu creo que iso é parte da intuición de que cando ves alguén tocando moi ben un instrumento parece que está facendo maxia, parece que está facendo unha cousa que é irreal. Por iso eu penso que esta idea do instrumento que te dá poderes máxicos é tan vizosa na literatura e que conecta cunha cousa clásica e unha idea moi céltica que é a do bardo, que é como se o bardo fose un mago, o sea, a persoa que sabe tocar música é o mago da tribu. E que conecta, por exemplo, coa canción da Merguín, da que xa falamos un día, que aparece no libro das invasións, irlandés. Por exemplo, tamén se ve moito en moitos dos poemas de Cunqueiro. Penso, por exemplo, nun poema que se chama Os oficios de Bran, que é como que unha tribo celta está migrando e o seu bardo vai como cometendo milagres a través da música para que eles podan seguir nesa migración. E en xeral vese moito nos poemas máis fantástico, épicos de Cunqueiro, moitas veces está relacionado coa música, con unha idea que penso que tamén é interesante de explorar, a relación da poesía de Cunqueiro con esa idea da música máxica, unha cousa guai. Pois con isto, esta última idea, ¿no? Caseira rematamos, quedamos na casa co Padriño Cunqueiro
E nada, vémonos en 7 días, que non sei se podemos mentar, por primeira vez podemos xa máis ou menos explicar de que vai ir o seguinte, que probablemente é esa sobre deportes, pero claro, isto ten grazas, logo gravamos outra cousa, emites, entón cambia, pero isto somos moi así nós, pero a idea dos deportes é algo que estaba sobre a mesa e que eu vexo... Está sobre a mesa, está sobre a mesa. Vexo que está aí, logo xa falaremos de tiburóns na fantasía, na sci-fi. Mentalidade de tiburón. Mentalidade, tiburón sempre. Bueno, Mentalidade do tiburón. Así é, fantasía. veña. Aburiño, xente, ata dentro de 14 días, exactamente. Abur. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu teléfono